Germán, vai vir? Bo día a todas e a todos. Vamos a dar comenzo á sesión ordinaria do Concello Pleno co punto número 1, que é a aprobación se proceda das atas das sesións anteriores, ordinaria 31 de 7 de 2025, extraordinarias 12 de 8 de 2025 e 8 de 9 de 2025. Non sei se queren facer algunha intervención. Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Quedan aprobadas por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 2, proposta de desestimación dun recurso de reposición presentado contra o acordo plenario do 29 de 5 de 2025 de non inclusión no inventario municipal de vías municipais de 2 camiños no lugar Furnas Pedroso. Visto dictamen favorable por maioría da Comisión Informativa de Obras do día 15, 5 votos a favor de Terra Galega, 3 abstencións dos membros do Partido Popular, votos en contra de BNG 2 e PSOE 1, o seu presidente propón ao Pleno desestimar o recurso de reposición presentado por don Juan Carlos Puente Hermida contra un acordo plenario de data 29 de maio de 2025, polo que se acorda a non inclusión no inventario municipal de bens de 2 camiños. Algunha intervención? Olaya. Si, o noso voto en contra nesta proposta é moi consciente e temos claro que debe de ser así. Unha, porque nos atopamos con un informe previo que sí que se falaba de que un camiño, estamos a falar dun camiño que está pegado á escombreira de Megasa, do cal, por certo, o Bloque Nacionalista Galego ten presentado unha alegación ao Plan Xeral do que aínda non tivemos resposta porque se denomina a unha escombreira, todas luces, escombreira, e se denomina infraestructura. Presentamos aquí unha moción que é verdade que o resto dos grupos decidiron votar en contra a respecto da contaminación desa escombreira e nos parece moi curioso, e o temos que decir aquí, porque creo que nos falta información de que ese camiño que queremos que se propón para que deixe de ser camiño está moi pegado a esa escombreira e non sabemos se a intención é incluso ampliálo. Non o sabemos, entón vai dar lugar a moitas especulacións. Vemos como hai 2 días houbo veciños e veciñas de Pedroso que registraron iniciativas a respecto disto. Vemos que ese camiño ten unha referencia catastral cando todos e todas aquí coñecemos o complicado que é a actualización do catastro. Pois ben, ese camiño sí está actualizado, aparece no visor americano da décadas que é o que equipara a iso e consideramos que ten que seguir a ser un camiño público e por eso o Bloque Nacionalista Galego posiciónase en contra deste informe técnico e da proposta que se fai dende o grupo de goberno, porque ao final temos que recordar que os plenos municipais o que debatimos son cuestións políticas que poden vir acompañadas ou non do traballo dos técnicos, o cal sempre teremos que agradecer, pero ben, creemos que nos falta información e que aparte temos que defender o que é o público e os camiños que se fan no noso país e máis no rural pola nosa maneira histórica de organizarnos, de sermos pobo e creo que o mínimo é respetar o que ven dos nosos avós e das nosas avoas e de centos de anos atrás, como é o caso deste camiño. Grazas. Germán.
Buenos días a todos e a todas. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, neste asunto, a verdade que nos preocupa que desde que se aprobou este inventario de viados do Concello de Narón tuvemos xa varias propostas tanto nun sentido como noutro de distintos camiños. Creo que, de verdade, que baixa a miña humilde opinión, se debía darlle unha volta e revisar o proceso a seguir. Creo que vostede seguro que non se parou a pensar o desprotegidos que están determinados ciudadanos ante as administraciones públicas, en este caso ante a administración local. Eu creo que debíamos de ter en conta moitas propostas destas que chegan e creo que hai que visitar o territorio para poder a veces tomar decisións nun sentido ou noutro sentido. Entrando en materia sobre este camiños situados no lugar das Furnas da parroquia de Pedroso, son camiños que existen e que dan servicio ás fincas, que empregados por toda a veciñanza desde hai moitos anos. Creo que desde que hai fincas hai esos camiños e ademais que están comunicados por ambos extremos. Entonces, creo que é unha forma de poder seguir tendo esas fincas, esas parcelas, accesibilidade, E, ademais, é outra cousa moi importante que creo que parece que nos estamos olvidando, Compre lembrar que no rural os camiños é algo imprescindible para a comunicación e para outras moitas cousas, para poder facer traballos de desbroces que son fundamentais, traballos de agricultura, incluso poderíamos falar de temas físicos e de deporte, que creo que incluso algún camiño destes ocurre algunha competición deportiva por aí, Ademais, ter camiños regulados en bon estado é unha garantía para a protección do medio, permite labores de limpeza, como dixen antes, e despois hai algo que é moi importante. Creo que todos temos que darnos conta de que incluso serían importantes camiños para en caso de un incendio forestal, Despois de camiños públicos recoñecidos, creo que sería unha forma de que incluso os medios se poidan trasladar dunha zona a outra e iso, ao final, é necesario. Creo que sí é necesario. Sinceramente, considero que teñen que darlle unha volta, como dixen antes, á problemática que xurden coa regulación dos camiños, moi especial na zona rural. Temos este punto, o punto 2, temos un punto seguinte que é moi similar, e hai exemplos sangrantes, que a mí me preocupa profundamente. Resulta que hai un camiño que veo aquí, que se votou a favor, e materialmente non hai tal camiño, para entendernos, non existe. Está dibuixado nas parcelas e iso se votou aquí a favor. E se quere, vamos ali e físicamente non existe ese camiño, sabe o que se debateu aquí polo tema dun hórreo e que vostedes votaron a favor e entenderon, e cando agora se fixo a relación de camiños se volveu a recoller ese camiño. Subindo os bicás. Entonces, por que nun sitio sí e por que noutro sitio non? Porque ese camiño que non existe tal camiño, e cando queira vamos e vémolo e demostrámolo, e porque este camiño que existe toda a súa historia, desde que existen camiños na zona de Pedroso, ese camiño existe. Porque este camiño non se permite que sea público e porque ese outro camiño que non existe ahora mismo físicamente o mantemos como público. Me gustaría que alguén me puidera explicar claramente isto. Por iso, considero que hai que visitar o territorio, físicamente ver se realmente existe camiño ou non existe camiño, se eses camiños teñen comunicacións con outros camiños, se non son un fondo de saco, e iso é o que está pasando aquí. Por lo tanto, lles pido que dunha vez por todas revisen este protocolo a seguir e que o teñan moi en conta. Nós, de verdad, que vamos votar en contra disto porque consideramos que non é normal o que está ocurrindo. Como non é normal que cada pleno teñamos un ou dous casos desde que se aprobou este inventario de viais. Por a nosa parte, nada máis e moitas gracias. Algunha outra intervención? Ramos. Bueno, bons días. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, o declarar un camiño público non é unha decisión política, é unha decisión técnica. O informe técnico competente en esta materia dice que estudiadas as escrituras, as ortofotos e o plan de urbanismo vixente, este camiño non pode ser declarado público. E máis, os terreos afectados por situ do asunto atópanse en suelo rústico de protección de infraestructuras e de aguas. En base ao artículo 37 da Lei do Suelo de Galicia,
no solo rústico está prohibido a apertura de camiños que non estén previstos no planeamento municipal. Este camiño non está no planeamento municipal. Polo tanto, técnicamente é imposible declarar ao público. Non é unha decisión política, non é tema do grupo de goberno que decida cal é público e cal non é público. Existen informes técnicos e para declararlo, igual que en outras ocasións, se dice que sí que son públicos, pero coa información e cos informes correspondentes. Nosotros non podemos votar en contra dun informe do técnico municipal que dice que isto non é público. E nada máis, eu creo que está suficientemente aclarado e foi aclarado na comisión correspondente. Moitas gracias. ¿Alguna intervención? Jorge. Gracias. Bo día a todos e a todas. Bueno, en referencia a isto último, eu creo que o expediente está bastante claro na documentación que se anexa e na reclamación que presenta neste caso o veciño. Consta, e ademais falo de memoria, que a informe da técnica ven a constatar que existe un camiño. Básase en dúas escrituras, dos dous colindantes co camiño, faltaba outra escritura, pero delimitan claramente a existencia dun camiño. Ese camiño, o que di a técnica, é que non se sabe a titularidade dese camiño. Ben, unha simple ollada, neste caso ao catastro, se ve que é titularidade, neste caso, do Concello de Narón. Bueno, pois eso nos deixa na seguinte tesitura. En que está baseando exactamente neste caso a técnica? En que non se pode aperturar un camiño nunha zona rústica. Bueno, é que aquí non estamos nunha apertura. Aquí estamos precisamente na existencia dun camiño. Ese camiño existe, por lo menos existía na realidade. É máis, tanto existe que está catastrado. Eu creo que a responsabilidade deste pleno, de todos os concellos e concellas que estamos aquí, pois, lóxicamente, sempre reforzar e validar o traballo que fan os nosos funcionarios. Pero aquí existe unha responsabilidade política. Existe unha responsabilidade política cando un informe é claro e meridiano respecto á titularidade dun camiño. E máis, eu incluso creo que é obriga desta administración, como ben argumenta neste caso no seu recurso de reposición, o veciño, cando fala de que o artigo 36 da Lei 33/2003, do 3 de novembro do Patrimonio das Administracións Públicas, estamos obrigados, por lo tanto, a inventariar e catalogar ese camiño como público. É como dentro dos viais do Concello. Non, por lo tanto, o noso voto, neste caso, vai ser en contra este dictamen e, sobre todo, o que se lle pide a este equipo de goberno é a reconsideración, pois esa política que está facendo de camiños en esas estimacións que se están facendo onde precisamente hai que botar unha vistazo, unha ollada, pois a realidade do terreno. Moitas gracias. ¿Alguna outra intervención? Olaya. Creo que é moi interesante retomar co que dixo perfectamente o concelleiro Ramos. Agradezo que agora haxa unha explicación porque no seu momento non a houve na comisión e logo se lle reclamou en rogos e preguntas e dixo, bueno, aquí está o informe técnico, pois o informe técnico neste caso non é claro respecto diso, pero dixeches claramente protección de infraestructura. Hai unha alegación de máis dun ano e 2 meses que estamos esperando unha resposta para o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Bueno, estamos esperando por absolutamente todas as alegacións, eso democracia, presentar alegacións un plan xeral para melloralo e levamos sin esa resposta de declarar unha infraestructura que é unha escombreira que está contaminando moitísimo aos suelos rústicos aledaños, o que pasa que se decide denominar así e se decide facer desaparecer un camiño que xa existía. Queda claro aí cando vostede chama infraestructura algo que todavía non sabemos ou non. De todas maneiras, tamén aquí todos e todas as que estamos e formamos parte desta corporación municipal sabemos que se poden facer modificacións puntuais do Plan Xeral de Ordenación Municipal, sobre todo en casos como este, cando se está cometendo unha injustiza. Creo que non debemos ampararnos sempre porque é o que fai este goberno de Terra Galega na parte técnica, porque eu teño dito moitas veces e levamos anos no BNG demandando. Se é verdade que son os funcionarios e funcionarios os únicos que fan o seu traballo, márchense, porque entonces non temos nada que facer aquí. Deixen aos que temos vontade política de mellorar as cousas en Narón de facelo. E, por favor, escoiten os veciños e veciñas, porque aquí non é só dunha persoa, se presentaron registros a respecto disto e, como ben se explicou, este camiño se asistía o que estamos facendo desaparecer para o ben dunha empresa privada que está tirando escombros, queda por saber cales son os análises que se fixeron dentro do Concello por un rexistro que pedimos despois nós para saber a contaminación do que aínda non temos información e que sabemos que a parte técnica si o fixo, estamos esperando que a parte política que o Goberno de Narón nos dea esa información tamén dende hai máis dun ano, fagamos o que é xusto e necesario.
e que as parroquias teñan, se lles escoite e teñan dereito a manter os seus camiños públicos para acceder a eses suelos rústicos, por suposto. Gracias, señora alcaldesa. Precisamente, atendernos ás palabras que dixo o concelleiro, o señor Ramos, é certo que non se poden abrir camiños no rural, pero precisamente por eso queremos que non se cerre este camiño que está aberto. Iso é a realidade. Temos que conservar o rural, é dicir, porque mañá hai un incendio por onde pasan os medios. Os paisanos queren ir ás súas fincas, queren limpar, queren tal. Sí que é certo. Entonces, eu vos pido que cambiades o protocolo, porque debedes de ser conscientes deso, de que tedes que cambiálo. Non se está actuando, considero, baixa a miña humilde opinión, que non se está actuando ben no tema dos camiños na zona rural. É dicir, hai unha problemática, sabemos que levamos aquí 15 ou 20 expedientes deste tipo desde que se aprobou o inventario de viales, entonces algo está fallando. E a verdade é que temos que protexer os poucos camiños que hai no rural, temos que protexelos. Porque senón, claro que sí, que é certo que, como dice o señor Ramos, se non hai camiño non se pode abrir, pero neste caso hai camiño, é máis de un. 2 camiños que ademais unen con o resto de camiños que teñen salida. Entón, home, creo que máis claro en botella, non? Por iso, teñano en mente e de verdad pido que se revise o protocolo unha vez máis. É dicir, o técnico pode dicir moitas cousas, pode escribir moitas cousas, pero tamén hai que ver a realidade física no sitio. E xa lle puxo un exemplo de antes. E se quere, vamos aos bicás, vemos ese camiño como non existe. Está recollido públicamente. Non ten sentido. É certo que hai unha transformación no rural e temos que seguir intentando que haiba esa transformación. Porque senón ao final vamos chegar a un momento que os ciudadanos van por chegar ás súas fincas se seguimos deixando que se pechen os camiños e non dando viabilidade a camiños que ten historia, é dicir, tanta historia como os lugares dese entorno. Nada máis e moitas gracias. Alguna outra intervención? Ramos. Encende o micro. Dúas aclaracións importantes. Aquí non se está a pedir unha modificación do plan. Se está a pedir, entonces, para pedir a modificación do plan é outro trámite, non é este. Aquí se está a pedir que un camiño que non é público pase a ser público. E segundo tema, importante, no plan actual, esa zona é zona de suelo rústico de protección de infraestructuras. Mentre non se cambie ese plan, sigue sendo zona rústica de protección de infraestructuras. Cando se cambie o plan, e iso se modifique ou non se modifique, entón podemos falar do contrario. Mentras tanto, é o que é. E non se pode inventar. Dicir, é que non é porque nosotros presentamos unha alegación. Iso non é motivo suficiente para que un técnico diga que iso non é infraestructura. E simplemente esas dúas aclaracións. Porque, depois, non sei que protocolo quere facer nun informe técnico de que alguén reclama ao ayuntamiento unha infraestructura. Non sei que protocolo vai a que... Non entendemos eso do novo protocolo. Moitas gracias. Non, entendo que non, que non sei se sabe o que é a ironía, eso é o que está dicindo. Pasamos a votar, algún voto en contra? 11. Algunha abstención? Votos a favor? 10. Queda resultado a proposta. Pasamos ao seguinte, proposta de desestimación dun recurso de reposición presentado contra o acordo plenario de 24 do 4 de 2025 de non inclusión no inventario municipal de vías municipais dun camiño en San Mateo. Só un segundo. Eu agradecería, de verdade, a persoa que está aí no público se pode ter un comportamento axeitado, porque de verdade que se non invitámoslo a que salga. Agradeceríamos que tivese silencio e que estivese correcto, porque creo que vostede pediu a falar ao final do pleno, entón, cando teña esa palabra, igual, se quere, facemos o mesmo que está facendo vostede agora. Claro. Pasamos, por favor, cando queira. Gracias. Visto o dictamen favorable da maioría, 5 votos a favor de Terra Galega, abstencións do Partido Popular, 3, Partido Socialista 1, votos en contra representantes do BNG 2. Na Comisión Municipal Informativa de Obras do día 15 se propón ao Pleno desestimar o recurso de reposición presentado por doña Marina Rodríguez Aneiros
contra acordo plenario do 24 de abril, polo que se acordaba a inclusión no inventario de vías municipais dun camiño en San Mateo. Algunha intervención? Olaya. Ben, bueno, aquí ven outro camiño, de todas maneiras, quería aclarar unha cousa, porque logo se terxiversa moita información, sabemos perfectamente o que vetamos antes, que en contra de quitar un camiño que xa é público, e o único que explicaba, porque eu sei que a comprensión ten que vir da casa, que non vamos a repartir aquí nin comprensión lectora, nin comprensión escrita, nin auditiva, pero que o noso que decíamos é que xa que o declaran infraestructura, algo que nós non o consideramos, que temos que ter en conta que hai as modificacións puntuais ao plan xeral que se poden facer e que logo terminaches. Non é que estiveramos así. Eu quero deixalo claro, igual que aquí ahora, bueno, pues, outra proposta non da veciñaza a respecto dun camiño de San Mateo. Germán. Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que é un tema moi similar ao anterior e síguenos preocupando, como dixen antes, os desprotegidos que están algúns ou a maioría de cidadáns ante as administracións. E neste caso, eu creo que a documentación que presenta esta persoa entendemos por algunha foto que temos que no seu día, cando se fixe esa obra, pois que realmente se fixo ese camiño. E ademais, o que non me consta é que no expediente non hai as escrituras antiguas desa finca, que creo que esa finca daba camiño público, entón non podemos entender que por motivo dunha obra desa envergadura, que é unha obra grande, importante, ao final esa finca sí que quede sin acceso, non? E é certo que vostedes, desde aquí, se pideu información á demarcación de carretera do Estado para que pasara a información, esa información que veu, pois, chegou como chegou, non era unha información que se había solicitado, pero sí que é certo que entendemos que posiblemente, casi por asegurar, por as fotos que teño, que son de en blanco e negro, pero son as que nos pasaron, que ese camiño se fixo, ese camiño é posible que neste caso pois os propietarios entenderan que unha vez que o camiño estaba realizado na obra, pois xa quedaba recollido para que seguira sendo camiño público e seguramente con despiste, non sei de que parte, de que non se regulou no inventario de viales do Concello. Polo tanto, digo que temos que aproximarnos a cidadanía, temos que intentar solventar estas problemáticas que teñen, porque ao final, claro, despois de 15 ou 20 anos, ese camiño, pois claro que posiblemente hoxe case non exista, por a maleza que posiblemente este encima del, non? E nós entendemos que hai suficiente documentación e suficientes argumentos no que se presentou por parte desta familia para entender que ese camiño existía e que ese camiño debíase de volver a recuperar. Por iso digo que é moi importante que se visite o territorio e que se consulte especialmente a xente dos lugares. A xente dos lugares son as que conocen, as que saben e as que teñen historia do que pasou neses entornos. E posiblemente, pois, desde un despacho, desde unha oficina, pois non se conozcan todas esas casuísticas da zoa, non? E nós, sinceramente, o noso grupo consideramos, como dixen antes, que tedes que en profundidade dar unha revisión a estes asuntos e o protocolo, se quero, ao señor Ramos lle explicamos como ten que ser para que se poida facer, pero nós vamos seguir votando en contra deste punto porque consideramos que non que se debe dar outro tratamento e intentar recuperar eses camiños, especialmente aquelas zonas onde foron perxudicadas por algunha obra destas características e porque se empezamos a abandonar camiños, dentro de un pouco non se poderá salir do casco urbano e creo que é necesario no rural manter, conservar e seguir tendo eses camiños limpios e ao día. E este é outro caso máis. Nada máis e moitas gracias. Alguna outra intervención? A verdade é que dá gusto escoitar isto, e toda esta xente que está aquí, hoxe que temos público novo, a verdade é que dis, bueno, pois
mola, está ben o que está dicindo. Aproximarse á cidadanía, todo o que queira, perfecto. Pero sabe unha cousa, hai que cumprir unhas normas. E esas normas non nos las podemos saltar. E por moito que intentemos e que queiramos facer un camiño donde vostede considera, hai que cumprir esas normas. E este informe técnico e o anterior creo que é bastante claro. E tamén se falaba de falta de transparencia. Digo, estas propostas xa as tiñan na comisión, ese informe xa tamén os tiñan na comisión. E aquí di, na contestación de embarcación de carreteras non se fai alusión á existencia dese vial e non consta no plano parcelario de expropiación, entre outras cousas. Entón, de verdade que eu podo entender o espírito de tratar de facer, de favorecer o veciño, que quere un camiño público, pero como administración temos que cumplir, en este caso, coas normas. E en este caso é o que estamos a facer. E este grupo de aquí non vai a votar en contra dun informe técnico que é tan claro como este e tan claro como o anterior. Entón, de verdade, podo entender o espírito, podo entender tal, podemos darlle voltas e falar aquí tal. A realidade é esa. Pasamos a votar. Algún voto en contra? 11. Algúnha abstención? Votos a favor? 10. Pasamos ao seguinte, que é proposta de recoñecemento extrajudicial de crédito número 3/2025. Visto o dictame favorable por maioría, abstencións do Partido Popular, BNG, 2, PSOE, 1, 5 votos a favor de Terra Galega na Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas do día 18, o seu presidente propón ao Pleno aprobar os seguintes acordos. Primeiro, levantar o reparo con efectos suspensivos das resolucións incluídas na proposta e aprobar o recoñecemento extrajudicial da relación de facturas relativas a gastos dos exercicios 2022, 23 e 24 non aplicables ao orzamento que ascenden a cantidade total de 341.429,62 céntimos. Alguna intervención, Román? Ben, bos días a todas e a todos. Pois nada, traemos este expediente que o terceiro do ano, en principio é como un trámite bastante ordinario de facturas que de anos anteriores que se tramita este expediente para facer pago delas. A gran maioría son, supoño que serán últimos coletazos de facturas de luz debido ao que se está o contrato en vigor e nada máis. Moitas gracias. Alguna intervención? Germán? Para aclarar, yo porque dixo antes tamén hai outros informes que dicen o contrario, entonces temos que fiarnos de varios informes. Mira, sobre este asunto, sí, claro que hai outros informes. Onde están? Outros informes que dicen o contrario. Mira, sobre este asunto que estamos tratando agora, este punto 4 do pleno, bueno, pois, como sempre, traemos un recoñecemento extrajudicial de crédito con consecuencia directa dunha mala xestión na contratación que se repite de maneira constante neste Concello. É inevitable que se empreguen mecanismos excepcionais como se foran normalizados, cando o que realmente é evidente é a falta de previsión, improvisación e incumprimento da normativa. Pérdese claridade, transparencia e control, xerando máis dúbidas que certezas. Polo tanto, os señores do Goberno deben poñerse orden e rigor na súa xestión económica e contractual, planificando con antelación e tramitando conforme a lei e non seguir acudindo a este tipo de solucións que se refliten na desconfianza e opacidade. E, ademais, é consciente que temos informes que son de reparo suspensivo, polo tanto, nós non podemos votar a favor deste punto. Nada máis e moitas gracias. Alguna intervención? Mais? Román? Por aclarar, evidentemente, como administración pública non facemos ningún tipo de incumplimento legal, ni moito menos. Xa yo dixen dentro da comisión que o uso do contrato menor é un contrato totalmente tipificado e legal dentro da lei de contratos, que vamos a facer uso, lóxicamente, cada vez que vexamos oportuno esa utilización dese contrato. E, como evidentemente tamén ten un reparo suspensivo, tamén, lóxicamente, hai un informe que levanta ese reparo e xustifica precisamente a utilización dese tipo de contrato. Moitas gracias. Alguna outra intervención? É que, de verdade, sí, non teño especial interés. O que decía neste caso, Román, contratos menores. Se consideran contratos menores los contratos de valor estimado inferior a 40.000 euros cuando se trata de contratos de obras o a 15.000 euros cuando se trata de contratos de suministro
o de servicios sin prejuicio de lo expuesto en el artículo 229 en relación con las obras, servicios y suministros. Lei 9/2017 de 8 de novembro, contratos do sector público. Claro, e isto é o que estamos a facer. É dicir, entón, de verdade, que sempre deixa aquí ese pouso de tal. E miren o Concello que queira, si isto é algo, si isto é tal. É dicir, que informe leu? Pero que informes leu? É dicir, se levanta e nós temos, é dicir, a tranquilidade de que isto se está facendo correctamente e de verdade créame que seguiremos facendo un contrato menor para contratar, en este caso, como que ven aquí, a factura de 338,80 euros. Créame que facer unha licitación pública de eso non ten sentido. E iso é, non sei se me deixa acabar de falar, de verdade. É dicir, vostede tivo o seu turno e era o meu. É dicir, seguiremos facendo isto, porque non ten sentido facer unha licitación pública para unha factura de 338 euros. E se leo os informes, eses levantamentos de reparo, creo que lle quedan suficientemente claro, de verdade. Esa falta de transparencia, aí está. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? 10 porque falta unha persoa. Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 5, proposta de declaración de especial interese e utilidade municipal das obras de instalación fotovoltaica no lugar o cruceiro número 1. Visto dictamen favorable por asentimento da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas do 18, se propón ao Pleno declarar especial interés a utilidade pública por concorrer circunstancias sociais nas obras da instalación fotovoltaica do lugar do cruceiro do Val de Asociación Nosa Señora de Chamorro para os efectos de que lle sexa aplicada a bonificación do 95% da cota do ICIO, imposto de construcións, instalacións e obras previstas no artigo 6.1 da Ordenanza Fiscal número 6 e proceder á devolución do 95% deste imposto xa ingresado por esta asociación que ascende a 1.080,81 euros, notificando o acordo ao interesado. Algúa intervención? Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao número 6, que é proposta para a prórroga do terceiro plan de igualdade do Concello de Narón. Visto o dictamen favorable, por maioría, votos a favor de Tergalega 5, Partido Popular 3, abstencións do PNG 2, PSDG, PSOE 1, na Comisión Informativa de Desenvolvemento da Actividade Social do día 18, se propón ao Pleno prorrogar por 2 anos máis o terceiro Plan de Igualdade Municipal aprobado polo Concello Pleno o 29 de decembro de 2022, unha vez realizada a avaliación final dos resultados que figuran como anexo 1 do informe emitido pola Xefatura do Servicio Sociocomunitario e facer pública esta prórroga do terceiro Plan de Igualdade na página web municipal e no portal de transparencia. Algúa intervención? Olaya. Sí, grazas, alcaldesa. Bueno, bo día a todas e a todos de novo. Nós sabedes que no seu momento, cando se presentou este terceiro plan de igualdade, que se presentou tarde, votamos por primeira vez en contra e fixémolo porque viñamos dun segundo plan de igualdade que se conseguira todo anos antes de que incluso deixase de ser concelleira Teresa Sabio, concelleira do Bloque Nacionalista Galego, que quería facer un terceiro plan de igualdade e se lle dixo que había que esperar. Logo, con este terceiro, quedou nun anagrama que veíamos en cartéis, pero hasta a final do último mandato non se presentou un terceiro plan de igualdade nuns anos no que pensamos que foron os peores en igualdade en Narón de todos os períodos e que se salvaba porque dende a Concellería de Ensino se botaba unha man moi grande e creo que é importante dicilo. Houve campañas que se fixeron xunto co Ministerio que se sigan a facer, que nos creemos que son moi interesantes, como o tema das perruquerías ou a respecto dos locais de ocio nocturno para que haxa protocolos de acceso, pero agora que aquí se pide unha ampliación do terceiro plan de igualdade, que xa no seu momento se presentou con enquisas estatais non de Narón, que se negaba a creación dun centro de información á muller, cando ahora xa aprobamos a creación dun CIN en Narón, creemos que é unha oportunidade que se está perdendo para ampliar ese plan. Xa que non se conseguiu toda esa parte, deberíamos agora de ampliar o terceiro plan de igualdade para seguir mellorando. E o explico así, seguimos en un protocolo de acoso
público, visible para as traballadoras municipais. Todas as mulleres sabemos do que se ten que loitar para ter unha igualdade real e efectiva. Creemos que a linguaxe non é inocente e o contido tampouco, porque ao final temos que ensinarlle e ser parte activa para que as xeracións futuras non sufran o que se sufre actualmente e mesmo, por exemplo, en política, non? Creo que é importante que haxa concelleiras, que haxa alcaldesas, todo importante. Entonces, creemos que este terceiro plan de igualdade que se presenta aquí para 2 anos máis, porque ainda non se rematou, ainda que haxa moitas partes xa conseguidas, creemos que é unha oportunidade perdida para engadir cousas que son necesarias e que ademais temos aquí aprobados entre todas e todos que formamos parte da Corporación Municipal. Grazas. ¿Alguna otra intervención? Nuria. Buenos días a todos y a todas. Gracias, señora alcaldesa. El tercer plan de igualdad del Ayuntamiento de Narón fue aprobado el 29 de diciembre de 2022. En aquel momento, este grupo político optó por la abstención. Sin embargo, en esta ocasión hemos decidido otorgar un voto de confianza y votaremos a favor de la prórroga del mencionado plan. Somos conscientes de la forma que actúa este Gobierno municipal, que carece de capacidad de gestión y planificación. Esta carencia se refleja diariamente en la ejecución de obras, en la elaboración de presupuestos o cualquier cosa que inicien. Durante la revisión del informe presentado en la comisión se han detectado ciertas inconsistencias. En los datos expuestos acerca de la ejecución de las medidas incluidas en el tercer plan de igualdad en el cómputo global de las líneas de actuación, se contabilizan un total de 54 medidas o acciones distribuidas de la siguiente manera. 21 aparecen como realizadas, 29 en proceso y 4 no realizadas. Sin embargo, al analizar detalladamente el cómputo específico de cada línea, los resultados muestran que hay 21 acciones realizadas, 28 en proceso y 5 no realizadas. Esta discrepancia se refleja también en el anexo 1, donde nuevamente figuran las 21 acciones realizadas, 29 en proceso y 4 no realizadas. Por tanto, es importante señalar la existencia de datos confusos o erróneos entre el informe principal y el anexo, lo que requiere lo que es una clarificación. Narón necesita seguir avanzando en materia de igualdad. Por ello, reiteramos nuestro compromiso con el progreso en este área. Gracias. ¿Alguna intervención? María. Bo día, alcaldesa, bo día a todos e a todas. Bueno, esta proposta o que pretende consolidar e dar un pouco de marxe a esas accións que están en proceso, traballar nesas áreas de mellora, revisar esa discrepancia e esqueceu a concelleira decir que hai 3 novas accións que se incorporaron a esas 54 previas. Creo que tampouco é casual ese esquecemento ao mellor. Unha delas alude ao plan de igualdade feito desde Recursos Humanos para o persoal do Concello, que eso tamén está en proceso, non está definitivo. Esa é a única pretensión desta prórroga. Non é incompatible eso que se teña en conta para máis adiante esa ampliación do plan de igualdade. Para eso é un documento vivo, dinámico, que se analiza periódicamente. Pero a única pretensión desta prórroga é consolidar e continuar traballando naqueles aspectos que non puidemos conseguir dos obxectivos planteados ao inicio. Gracias. ¿Alguna outra intervención? Pasamos entón a votar a proposta. ¿Algún voto en contra? ¿Algunha abstención? Votos a favor? O resto. Pasamos ao seguinte, que é proposta de solicitud de autorización para iniciar os trámites necesarios para a creación e cualificación do CIMIS, Centro de Interpretación dos Miños Industriais de Xuvia, como centro de interpretación do patrimonio cultural e a súa integración no Sistema Galego de Centros Museísticos. Visto o dictamen favorable por unanimidade da Comisión Informativa de Desenvolvemento, Actividade Social e Igualdade, do día 18 se propón ao Pleno aprobar a autorización para iniciar os trámites necesarios para a creación e cualificación do CIMIS, isto é, o Centro de Interpretación dos Muiños Industriais de Xuvia, como centro de interpretación do patrimonio cultural e a súa integración no Sistema Galego de Centros Museísticos, facultando a alcaldesa presidenta para que proceda a formalizar e asignar cantos documentos sexan precisos para a efectividade deste procedimento de inscripción regulado na normativa citada no informe emitido polos técnicos. ¿Alguna intervención?
Olaya. Nada, creo simplemente decir que nos parece moi ben a proposta desde o Bloque Nacionalista Galego, que é unha oportunidade para Narón e tamén para ese museo que temos no Centro de Interpretación dos Muiños Industriais de Xuvia e que esperamos que na maior brevidade se sume o Muiño das Aceas, que ten que pasar tamén non por conseguir fondos para a rehabilitación dese muiño e poñer en valor a conxunto dos veciños e veciñas de Narón, porque ao final a cultura é unha parte indisoluble do que somos e que a nosa forma de existir e de estar e que isto colabora con isto. Entonces creo que é importante e votaremos a favor. Algúna outra intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúna abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 8, proposta de aprobación de acordos relativos á empresa mixta do medio ambiente Cosma S.A. Visto o dictamen favorable da maioría, votos a favor de Tregalega, abstención dos demais grupos, na Xunta de Portavoces do 22 de setembro se propón ao Pleno conferir á señora alcaldesa presidenta a representación do Concello de Narón na vindeira Xunta Xeral de Accionistas da Compañía de Servicios Medioambientais do Atlántico S.A. Cosma, na que se procederá a exercicio da seguinte atribución: renovación dun vocal do Consello de Administración da empresa a proposta do accionista público e nomeamento da presidencia do Consello, autorizando a alcaldía para a sinatura de toda a documentación precisa para a efectividade deste acordo. Algúna intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúna abstención? 11. Votos a favor? 10. Pasamos ao seguinte, que temos que en este caso facer a inclusión, que está na orde do día, ratificar esa inclusión. Non sei se vos parece que fagamos unha votación polos 3 puntos que son os que veñen a continuación. Simplemente me refiro á ratificación da inclusión na orde do día, que tense que votar. Digo, si se pode votar os 3 puntos xuntos ou preferides por separado. Sería o punto número 9, que é proposta de aprobación inicial do regulamento de... Por separado? Ratificar a ausencia, ratificar a inclusión na orde do día. A ver, igual non sei se me estou... Volvo a empezar. Antes de tratar o punto, hai que ratificar, en este caso, a inclusión na orde do día. Sobre eso pregunto, poden ser dos 3 puntos xuntos? Sí. Sí, Olaya? Si poden facerse dos 3 puntos... Vale, pois entón, sobre os 3 puntos, establezco un rol de intervencións ou xa pasamos a votar? Da inclusión, quero dicir, da ratificación na orde do día, non do punto en sí. Sobre eso, algo que decir? Non, pasa. Queres explicamos por que existe? Porque veo dúbidas. Queredes algunha explicación? Creo que todos sabemos. Non. Vale, pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda ratificada esa urxencia. Sobre o punto número 9, proposta de aprobación inicial do regulamento de actividades de conciliación. Este caso se ratifica a inclusión na orde do día porque se trata de puntos que non fueron dictaminados na comisión oportuna por el xogo de las publicaciones que se habían hecho. Por lo tanto, a proposta ven directamente a la alcaldía sin haber pasado por una comisión previa e propónse aprobar inicialmente la modificación deste regulamento de actividades de conciliación que forma parte inescindible deste acordo, sometendo a información pública a audiencia aos interesados con publicación no Boletín Oficial da Provincia o tabuleiro de anuncios e dicto electrónico do Concello por 30 días hábiles para que se podan presentar reclamacións ou suxestións que serán resoltas pola Corporación. Se estas non se presentan, quedará definitivamente aprobado. Dado o seu carácter de proposición, se daría conta deste punto a Xunta de Portavoces na primeira sesión que se celebre de acordo co disposto no artigo 126.2 do Reglamento de Organización, Funcionamiento, Réximen Xurídico das entidades locais. Algúna intervención? Román. Ben, pois como é habitual neste Concello e tras a aprobación do plan normativo no curso pasado, no que estaba previsto facer estas modificacións destes regulamentos ou creación destes novos regulamentos, pois damos un paso máis despois dese primeiro proceso de participación no que se dá cabida a que a población, grupos políticos ou demais pois podan facer as súas aportacións, pois traemos aquí estos 3 regulamentos para levar a súa aprobación inicial. Moitas gracias. Algúna intervención? Jorge.
Grazas. Bueno, pola nosa banda, no Grupo Socialista, sí que imos votar a favor deste regulamento. E, bueno, imos aproveitar, ainda que, lóxicamente, non entra, digamos, dentro deste marco, deste punto, da regulación do regulamento, pois sí que lle pedíamos ao equipo do goberno pois que fora máis ambicioso neste programa. Un programa que consideramos que é vital para unha cidade como a nosa, onde hai moitísima xente, persoas traballadoras que necesitan precisamente deste servizo de conciliación, e pedimos que sea ambiciosa no sentido de que se vaya tamén a que esos días non lectivos que se fai este servicio de conciliación, pois tamén que se permita, digamos, os almorzos. Nos, no noso programa, apostamos tamén por un servizo de canguraxe, aproveitando non só pois, os días non lectivos, senón tamén aquelas situacións por imposibilidades, pois, neste caso, por enfermedades neste caso das crianzas, e que permitise esa conciliación. Tamén, aínda que non toca hoxe falar deso, pero sí que queremos aproveitar para falar dilo, é o tema das plazas. Consideramos que as plazas en tema de conciliación pois son bastante limitadas e necesitamos que se haga un esforzo nese sentido e, sobre todo, bueno, pois xa que criticamos, pois tamén decimos algo positivo e polo que imos votar a favor, que se mellorou o sistema de solicitude, porque ata día de hoxe, pois, a ver, as colas que se facían pois, moitas veces no Pazo da Cultura pois deixaban moito que desexar pois, nunha sociedade como a nosa, no século XXI, na que se poida solicitar por sede electrónica e evitar, pois, digamos, pois, esos jogos de hambre. Moitas grazas. Outra intervención, Olaya. Sí, a ver, nos agradecemos que haxa un programa de concilia e que é necesario, ademais aquí, bueno, moitas temos fillos e fillas e somos traballadores e necesitamos eses programas de concilia e que se faciliten. O que pasa que nós non podemos votar a favor de algo que xa reclamamos no seu momento e que se atenda ás persoas con diferentes capacidades, a persoas con discapacidade e que no regulamento se inclúa, como por exemplo se fai dende hai moitos anos no Concello de Fene, que para este tipo de actividades, xa sexa por Concilia Verán ou que xa sexa para estes programas de concilia durante o curso, as persoas e as familias que teñan nenos ou nenas con discapacidade e que haxa equidade, que poidan acceder a eses campamentos e non porque teñan unha porcentaxe, non porque teñan integración, sino que se reforce con persoal para poder atender e que non sexan discriminadas esas familias. Non decimos que esa sexa a intención do que se presenta aquí, mas sí que consideramos que levamos anos reclamando algo que todavía non existe. E hai nenos e nenas que as súas familias necesitan esa conciliación e teñen que ir a unha solución pola vía privada. E nos creemos que precisamente tense que ser dende a administración pública e dende os servizos públicos que garantan que todos e todas podamos ter ese servizo garantido. E creemos que o que aparece aquí hoxe non resolve ese problema, entre outras cousas, porque se pon un número que o 33%, se un neno ou nena presenta o 33% de discapacidade, valorarase garantir unha persoa de reforzo ou non, sempre en cando teña relación, etc. Valorarase, creemos que é importante que se valorarase se mude por haberá unha persoa de reforzo para atender e que todos e todas poidan, todas as familias de Narón poidan disfrutar en igualdade de plans de conciliación. Algún outra intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? 9. Non, quero dicir, eu preguntei e ninguén quixo intervir. Votos a favor? 12. Pasamos ao seguinte, que é proposta de aprobación inicial da modificación do regulamento de participación cidadá do Concello de Narón. A igual que el anterior, é un asunto que é unha proposición porque non foi dictaminado, por iso se pretende a aprobación inicial da modificación deste regulamento, mismo trámite de audiencia e información pública do apartado anterior, e por non haberse dado cuenta anteriormente, sí que se dará cuenta na Xunta de Portavoces na primeira sesión que se celebre, de acordo co disposto en el 126.2 do ROF antes aludido. Algúa intervención? Por aí non. Olaya. Boas de novo, Mima. Hoxe falamos
Bastante. Hai xente que está encantada. Hoxe veñen varios regulamentos, non? E deles eu creo que hai algúns que son de carácter eminentemente técnico, como pode ser o posterior dos arquivos, e hai outros que son de carácter político e de vontade política, como é este, non? Que é o regulamento de participación cidadá. O problema que aquí non atopamos nada que nos faga pensar que o goberno, a parte política, teña ideas para mellorar a democracia e a participación de Narón ou que aportasen algo. E isto fai que só quede nun traballo técnico que agradecemos e que miramos polas persoas que fixeron este traballo. Que pasa? Aquí hubo un tempo de exposición para que se fixeran propostas, constannos que que no prazo que se deu só houve propostas do Bloque Nacionalista Galego, pero é verdad que logo houve propostas tamén de outro grupo, neste caso do Partido Popular. Nos fixemos 14 propostas, en ningún momento na elaboración do plan se nos pediu que que explicásemos algunhas, porque sí que había modificacións. Nos consideramos, e así fomos os únicos que non votamos a favor do anterior plan de participación, foi o Bloque Nacionalista Galego, mas consideramos que agora teríamos que mellorar, porque creo que os que imos aos consellos territoriais, os grupos que estamos aquí, sabemos que non está funcionando de maneira efectiva a participación no noso concello. Entonces, temos que mirar de exemplos e de modelos que están a ser exitosos. Un deses é, por exemplo, o plan de participación cidadá que se dá en Carballo. E mira que facemos unha proposta que consideramos que é importante, positiva, porque con ese plan de participación, onde cada parroquia ten un concelleiro parroquial que fala co concello escollidos polos propios veciños e veciñas da parroquia a partir dos 16 anos, coas asambleas parroquiais, etcétera, etcétera, ese concello, o Bloque Nacionalista Galego, vai encadenando maiorías absolutas unha tras outra, porque consideramos que é importante facer partícipe a sociedade, a veciñanza de Narón, para que tamén se corresponsabilice das cuestións que competen a este concello, xa sexa económicamente, xa sexa a partir de propostas, como falamos nós aquí, que non foi atendida de iniciativas veciñais, unha iniciativa que debería presentarse, que deberían figurar datos de identificación, xa sexen por veciños ou veciñas a nivel individual, ou a nivel asociativo, e que o Concello, cando recibise iniciativa, que a sometese a información pública durante 30 días, que o Pleno decidise no prazo de 2 meses se se leva a pleno ou non, ou seja, que os propios veciños e veciñas poidan facer propostas directamente no Pleno para ser atendidas. E logo, a parte, nos o que vemos, os dous plans que os estuvemos comparando, é que realmente son prácticamente iguais, e que se inclúe unha proposta do Bloque Nacionalista Galego de que haxa consultas populares en barrios e parroquias, que non haxa a necesidade de que se atenda o censo do Concello, eso o agradecemos, o que levamos pedindo, que é algo que se pode facer agora sin ter este plan aprobado, que é que os plenos, as ordes do día, que isto que está salindo por YouTube sexa publicada nas redes sociais do Concello para que haxa transparencia e que a xente coñeza, porque aquí, ou seja, non somos iguais a calquer veciño ou veciña, pero é verdad que nos estamos representando a vontade popular, entón o que decimos aquí vai repercutir da vida de todo o pobo de Narón. Entonces, como tal, é importante que a xente saiba do que estamos falando e do que opinamos cada quen, e que en consonancia que cada quen decida o que estamos facendo ou non. Que pasa cos consellos territoriais? Nos entendemos que haxa un protocolo para o consello territorial que sexa eficiente. O que hai a día de hoxe non está a ser. E sabémolo. De feito, o ano pasado non houve consellos territoriais porque se considera que claro, non hai avances nese sentido. Ollo, incluso tendo unha empresa de participación cidadá a que se lle paga, se decidiu que non se fixesen. Pero si hai unha parte importante neses consellos, que ao final sí que estás escoitando a unha parte da parroquia, neste caso as asociacións. Eso se acotou neste período. Nos aquí o que pedimos é que a parte deses consellos haxa asambleas parroquiais nas parroquias, que se convoquen como mínimo unha vez ao ano, que poidan participar todos os veciños e veciñas
maiores de 16 anos con voz e voto. Maiores de 16 porque os 16 xa lles supoñemos as suficientes responsabilidades aos veciños e veciñas que son como a nós, incluso poden ir á cadea, que é unha auténtica barbaridade, pero non lles deixamos opinar sobre asuntos que lles competen directamente. Creemos que ten que ser a partir dos 16, que se fagan conclusións e logo virán os consellos territoriais. Que iso non apareza para nós, pois, sinceramente, non o chegamos a entender. E tamén a premura de presentar isto que non chegou a pasar por comisión, é verdade que a nós se nos explicou, pero que non vimos o borrador hasta o martes, que se lle explicou outra parte, pero que, por exemplo, que cada quen que faga. É verdade que o Partido Socialista non fixo propostas, pero tamén eso estará que está de acordo coa proposta, pero de todas maneiras eu creo que tiñan dereito a coñecer o contido antes de hai 2 días, sinceramente. Por que? Porque isto vai rexir a participación e a democracia no noso Concello. E temos que pensar que iso é importante. Entonces, vemos un documento conservador que neste caso leva ao que xa tiñamos e que consideramos que non é suficiente. Hai algúns consellos como os consellos escolares ou algúns que de carácter cosmético de deixar que veñan aquí a rapazada, o pleno, que se lle explique, que se saca unha foto, eses funcionan, pero donde se ten que escoitar a veciñanza, non. Por que non presentamos este plan ás parroquias, aos barrios? Por que non facemos que isto sexa un documento vivo? Nos creemos que sería importante, porque ademais se nos presentou, pero logo cando limos o contido vimos que en realidade non se escoitou propostas que nos debatimos, sí, asambleariamente na nosa organización política, que decidimos que eran importantes que se incluíran e en ningún momento se nos preguntou por elas, non, que eu entendo que había algunhas cousas que o mellor teríamos que explicar, como os consellos de barrios ou como impulsar a descentralización administrativa do Concello e alargar a participación cidadá, pero digo, non é que nos inventemos, isto está funcionando noutros concellos e é clave para que a xente se sinta partícipe e máis que eu creo que temos a responsabilidade nos mundos que nos toca vivir a día de hoxe, donde as fake news, onde os populismos, onde se dicen mentiras enormes, o único que se intenta é descalificar o adversario, demostrar que a importancia de decidir cousas en comunidade, de ser parte dun grupo e no que todos e todas nos sintamos incluídos. Por eso hoxe nos non podemos apoiar este regulamento. Sinto. Por aclarar, é dicir, estaba publicado en 18 de xullo e o plan normativo aprobado en outubro de 2024. Por aclaración tamén, eso, e nos fixemos propostas a respecto diso, pero o coñecemento do que se presenta hoxe non o soupemos na súa totalidade hasta o martes. É dicir, nos fixemos propostas nun período... O borrador existía e estaba, en este caso, colgado para iso. Pero, Marián, estou falando do definitivo. E que se fora a facer... É o mesmo. Non, é aclaración. É o mesmo. Eso xo entendo. É o mesmo. O sea, nos fixemos 14 propostas en relación ao borrador. Claro. Pero é verdade que o definitivo non o coñecimos. E é verdade que se nos explicou pola parte técnica. Pero non tuvemos explicacións da parte política, é o que me refiro. Eu non vou enmarañar, creo que quedou claro e espero que nos valga de reflexión e do que haxa que facer. Sí, Jorge. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en relación a este asunto, a aprobación do reglamento de participación ciudadana no Concello de Narón, debo decir que nos sorprende, mesmo nos entristece que un documento tan relevante para a participación da veciñanza fora elaborado prácticamente sin participación real de veciñas e veciños. Falamos dun reglamento que debería ser ferramenta principal para dar voz á ciudadanía, neste caso nace sin contar con esa participación que nos consideramos que sería importante. Por a nosa parte, como grupo, presentamos algunhas alegacións que nos tuveron en conta, como pode ser algo que para nós era fundamental, que unha participación cidadá sexa libre para todos os veciños e veciñas da parroquia ou barrio onde se realice esa xuntanza. A segunda alegación que metimos, ou proposta, mellor dito que alegación, proposta que as actas das reunións de participación ciudadana nunha parroquia ou nun barrio coas conclusións e temas a tratar sexan públicas, que se publiquen na páxina web do Concello. E o terceiro punto que tamén consideramos importantísimo
que cando se debata unha moción que sexa relativa a asuntos que teñan que ver con temas do Concello ou referente a un colectivo de cidadáns de Narón ou proposta por un colectivo veciñal que se permita intervir na mesma a un representante dese colectivo, que creo que tamén era importante que se ia demandando desde a fai tempo. E si é certo que nos vamos a abster, non vamos a votar a favor porque hai algunha cousa que me gustaría que unha vez que saia a exposición pública a xente teña a oportunidade de alegar e esas alegacións tendrán que volver a pleno e aí será definitivamente cando se aprobe ese reglamento. Por exemplo, nos hai unha cousa pero que nos chirría un pouco, no? Que é o plazo que se dá aos clubs, asociacións e entidades para se presentar a súa documentación desde o 1 de xaneiro ao 31 de marzo. O noso entender é que un tempo demasiado amplo, pero bueno, non vamos ser nós quen nos puñamos en contra deso porque non somos afectados. Aí terían que dicilo, por eso o tema ese, terían que os clubs e as asociacións ser conscientes de se eso ten que ser así, non? Porque aí o que evitamos, o que provocamos é que se retrase o proceso de subvencións e o proceso de firma de convenios. Bueno, nos deixámoslo aí para que unha vez que estea a exposición pública a xente poida participar e presentar alegacións se que se o considera oportuno. Sí, repito, lamentamos que non houbera esa participación máis ampla porque realmente isto é algo que a ciudadanía en xeral lle debía interesar, non? Entonces, a opción que vemos nós, e por iso consideramos que temos que intentar que se aprobe inicialmente para que sea público e para que as persoas, asociacións, clubs, entidades ou a quen crea conveniente poida presentar alegacións e esas alegacións se poidan ter en conta ou se poidan rechazar. Eso xa é cuestión de debatir despois nun próximo pleno que poida vir. Por nosa parte, nos vamos a abster porque consideramos que é necesario avanzar, que é necesario que a ciudadanía teña conocemento directamente dun proceso como este. Nada máis e moitas gracias. Ben, por aclarar tamén, unha vez que se aproba este plan normativo, lóxicamente hai un primer proceso onde todo o mundo pode iniciar ou antes de crear esta modificación ou este regulamento pode facer as súas aportacións. Unha vez que se publica tamén se abre outra vez outro plazo de alegacións para que todo o mundo poda intervir e poder facer as súas propostas. Neste caso, por parte do Partido Popular, inda que fora de plazo se presentaron e se tiveron en conta. O do plazo dos 3 meses, a verdad que nos sorprende, moitas veces hai unha dificultade real de que todas as asociacións nun período de 3 meses actualicen os seus datos e se fóramos estrictos, moitas veces moitas desas asociacións ou os clubes deportivos que deberían quedar ou tendrían que quedar sin as súas subvencións ou convenios nominativos por culpa de non presentar nesos 3 meses, se acortamos e poñemos un mes, pois estaría seguramente nos encontraríamos con unha situación aínda moito peor. Por outra banda, as propostas que presentou o Bloque Nacionalista, pois moitas delas se tiveron en conta, outras delas creo que se explicou que non tiñan cabida neste modificado e outras que entendemos como que entendíamos que non eran propostas que realmente viñeran a favorecer este regulamento. Se falou neste mismo pleno e se fala de Carballo, pois precisamente Carballo creo que temos un modelo de regulamento que hai moitos concellos que tamén nos piden porque queren, digamos, que copiar ou levar a cabo nos seus propios concellos. Neste caso Carballo creo que é un regulamento bastante obsoleto. De feito, é tan obsoleto que hai determinado articulado dentro dese regulamento que xa está derogado e despois cousas particulares ou concretas como de repente
falar de asambleas territoriais donde, por exemplo, en Sanxiao deberían participar 275 veciños de primeira convocatoria, que ojalá, pero creo que nunca se deu nese caso, como fala aquí, para tomar decisións como quen é o representante da parroquia para esos consellos. Ou en San Mateo 223 ou en Castro 269. Ojalá tiveramos esa representación, pero non é o caso. Ou de segunda convocatoria, os que estén. Quer decir que se chegan dos veciños, esos dos veciños poderían decidir quen é o representante da parroquia dentro dos consellos. Entón, creo que non só por ver de un concello ou dun grupo político, creo que temos que ser conscientes da realidade de cada un dos concellos. Non vou a poñer en dúda, nin moito menos que en Carballo se funciona ou non funciona, pero creo que esta serie de medidas é evidente, palpable, que no noso concello non funcionaría. Entón, bueno, estamos creo que contentos con este regulamento que traemos. Lóxicamente, habrá un segundo período de calquera alegación donde calquera que poda participar, pois poderá facer as súas aportacións e abertos estamos a calquera mellora deste reglamento. Grazas. Bueno, por a nosa banda, queremos deixar claro e meridiano que nos apostamos pola transparencia. E máis, nos cremos que en Narón, despois de un goberno de casi 44 anos, gobernado sempre polo mesmo partido, con distintas siglas, pero da mesma xente, pois creo que a opacidade, pois creo que foi instaurada neste concello. E gracias a raíz de que esta é a primeira legislatura que están gobernando en minoría, pois que hoxe se están retransmitindo en streaming, están grabados os plenos. É así, señora Ferreiro, non se ría que é así. Pero mire, xa que se rí, lle vou poñer un exemplo. Este mes celebramos un pleno extraordinario. En ese pleno extraordinario viña unha proposta súa, do seu goberno, dun estudo de costes do SAF. Esa proposta foi rexeitada pola maioría deste pleno. Para nosa sorpresa, a nota de prensa do Concello, publicada na súa páxina web, omite esa votación e omite que vostede perdeu esa votación. Claro, me refiro, que confianza pode ter o Grupo Socialista nun regulamento que trae o seu equipo de goberno que leva, e repito, 44 anos gobernando con opacidade e propio de réximes caciquís e clienterais. Bueno, pero mira, o Partido Socialista non presentou alegacións, e lle vou explicar por que non presentou alegacións o Partido Socialista. O Partido Socialista non presentou alegacións, primeiro, porque presenta mocións. E aquí presentou unha moción que foi aprobada neste pleno para que os plenos, as actas e as mocións foran publicadas nas distintas canles oficiais do Concello de Narón. Lóxicamente, esa moción que foi aprobada non foi cumprida. Entón, nós agora, como ben di neste caso o voceiro de Terra Galega, se abre un período de alegacións, e por suposto vamos presentar esa alegación para que veña aprobada e para que sea traída a pleno e que se vote, porque é a única maneira que podemos facer, falando a través dos votos. Lle puxen ese exemplo, pero tamén lle poño outro. Os plenos escolares, que se fixo aquí referencia. Aquí houve unha moción que foi aprobada do Partido Socialista onde se instaba a este goberno a que Narón fose cidade amiga da infancia, de UNICEF. Aquí se dixo que Narón era un modelo e que non se iba a implementar. A día de hoxe esa moción está aprobada pero non está cumplida. Bueno, que pedía esos plenos? Bueno, pois mire, xente como hoxe que está aquí, pois que tuvera primeiro constancia de que existen, que houbera representantes de cada instituto, colexio de Narón, e que puderan haber cun orzamento pequeniño, pois que debateran e que se puxeran en conxunto para ver como destinaban ese pequeno orzamento e que souberan o que é a democracia. Lóxicamente, eso non lle interesa. Mire, xa lle adianto, o mes que ven, aproveitando que o 1 de outubro vai ser o Día Internacional da Xente Maior, vamos a traer outra moción ao pleno, pedindo neste caso os plenos para persoas maiores. Para que aquí tamén esa xente que se encontra, neste caso, moitas veces impedida de falar porque non se lle fai caso, que se lle faga caso neste Concello e seamos ese modelo que realmente temos que apostar. Bueno, pero polo demais, aquí se dixo e se falou acertadamente de que temos un programa, neste caso de participación ciudadá, que nos costa 100.000 euros a todos os vecinos e vecinas. Bueno, ese programa, o ano pasado, non fixo ninguna reunión. Non fixo ningún consello territorial. É así, señora Ferreiro. É así. Desde logo, se houbo, a mí non me invitaron. Eso te digo, a mí non me invitaron. Entón, o Partido Socialista
non presenta alegacións, e yo volvo a repetir, porque non confía no seu goberno, señora Ferreiro. Non confía. Sí, rise, pero é así. Cando realmente vostede cumpra, e mira, no Facebook ese que ten magnífico, que algunha vez lle dixen que era de Terra Galega, cando se anuncien os plenos, cando se anuncien que se les transmiten, cando se aparezan as nosas propostas, e cada notas de prensas sin coletillas as nosas mocións que son aprobadas, que, bueno, apostillando, como que ese traballo xa se estaba facendo, que esta moción xa non ten sentido. Bueno, cando haya ese pouco tufillo, como vostede utiliza esa palabra de falta de democracia, cando realmente non apareza, entonces sí que conferimos en vostede. Pero se lle digo, está moi mal acostumbrado de logo, despois de 44 anos, e xa vai sendo moita hora de que Narón teña un cambio de goberno, señora Ferreiro. Moita hora. Algunha outra intervención? Ben, atrévete. Para ti todo. Algunha intervención máis? Solo, sí. Bueno, primeiro, quen decide os cambios de goberno non é vostede, que a ciudadanía de Narón, e por ahora nos deron a solvencia suficiente como para seguir gobernando e levar gobernando todos estes anos. Fala de opacidade, de ocultismo, de tal. Primeiro, a ver, eu entendo que moito polo Concello non se pasa, pero, non sei, que se prepare polo menos un pouco os plenos estaría ben. Primeiro, os plenos escolares neste Concello fomos pioneiros e levamos anos e anos dándolle participación con esos plenos escolares. Outra cousa é que non formemos parte desa asociación en particular, pero se levan facendo plenos escolares e dándolle voz aos alumnos deste Concello xa fai moitos anos. Falar da empresa de participación de 100.000 euros, home, eso hasta é fácil, me espero mirar o orzamento e decir, mira, son 40.000, non son 100.000. Pero queda ben decir esa cantidad enorme, hombre, cada ano, si, os orzamentos son anuais, sabes, os orzamentos son anuais. Ahora podemos decir, nos próximos 10 anos, Narón vai gastar en participación 400.000 euros, queda bonito, pero cada ano, que como se fan as contas neste Concello, pois é unha cantidad de 40.000 euros. E solo por aclarar, sabes quen perdeu outro día a votación? Non a perdeu Terra Galega, a perdeu as traballadoras do SAF, que por culpa de non aprobar eso, non se vai avanzar no proceso de... unha nova licitación para que elas podan ter mellores condicións. Solo vou a decir unha cousa, non lle volvo a repetir, de verdade. Agradecería que estivese en silencio, máis que nada para que o resto da xente poida escoitar. De verdade que lle digo que cando lle toque a vostede vou facer exactamente o mesmo, a ver se lle gusta, porque así ver esa falta de educación, a ver si tal. Si estou falando con vostede, que este en silencio, Si non, lle digo que se vaya, de verdade, que o invito a que saia. Non sei se hai algunha outra intervención. Olaya. A ver, aquí hai un regulamento que debería de facilitar a veciñanza a participación directa na vida política do municipio. E nos creemos que estes últimos anos non se conseguiu. Entonces, se todos asumimos, por exemplo, que os consellos territoriais non valeron para avanzar nesa participación ou que hai desafección política que temos que loitar contra iso, isto non é cuestión de aquí enumerar as mocións que se presentan, non se presentan, que uns ou que outros, sino de promover a participación dos veciños e veciñas e garantir a democracia tantas veces posta en dúbida nos tempos que corren. Por iso nos fixemos 14 propostas. Eu pregunto, esas propostas están en coñecemento de toda a cidadanía? As propostas que fixo o Partido Popular están en coñecemento de toda a cidadanía? As alegacións que se fixeron, como son moitísimas no plan xeral, non. Nos fixemos públicas as nosas alegacións, estámoslo dicindo, por exemplo, a respecto do Pexón, que ten que ser tamén un documento vivo. Isto ten que ser un documento vivo. Nos non vimos aquí a coller a bandeira de ninguén. Nos o que queremos
E o que queremos é que Narón sexa un lugar millor para todos os veciños e veciñas, que compartamos espazo público, independentemente da nosa idade, condición social ou a capacidade que teñamos para unhas cousas ou outras. E se todos estamos de acordo niso, que é o primeiro punto, creo que deberíamos de falar. É verdade que había un borrador e a respecto dese borrador nos fixemos propostas. Nos o que decimos é, a parte técnica, se consideramos que hai que millorar, porque sempre hai que avanzar neste sentido, por que non se nos contactou, por que non falamos, por que non se deu a coñecer estas propostas a conxunto da cidadanía, quen quixera, que isto é libre, que é verdade que logo a participación non participa a maioría da xente, por iso falabas da parroquia de San Xiao, as persoas que estarían, e falabas de máis de 200, estamos falando de asambleas parroquiais, logo serían os consellos territoriais, por que non pode promover o Concello asambleas parroquiais onde se poida escoitar, onde a xente sexa partícipe do que se inviste na súa parroquia e tamén poder decidir a respecto dos seus investimentos, por exemplo, en cousas tan sinxelas como o desbroce, que son exemplos que eu non veño aquí a decir e tal, que xa vos lo teño comentado a algunhas persoas en privado de que hai en outros concellos, pois se di, mira, este investimento para desbroces, cales vos considerades o que é máis positivo, porque é verdade que en Galiza chove, eu entendo que non se pode estar desbrozando todo o día ou tal, pero vamos participe a xente do que está a acontecer, porque ademais, se a xente se sinte partícipe, é máis fácil que se sinta corresponsable e que se solucionen moitas das cousas e dos problemas. E para iso temos que ter un bo regulamento de participación cidadá. Decir que agora se poden presentar alegacións, sí, pero se coñecen as anteriores. Ou é millor que este regulamento que se presenta estivera en coñecemento da cidadanía? Porque tampouco pasou por unha comisión onde podíamos facer emendas, non emendas, debatilo. Estamos debatindo hoxe, en realidade, por primeira vez. E eu agradezo que se me explicase pola parte técnica, as propostas ou non que se nos incluíron. Pero cando lín, había cousas que a min xa non me encaixaban. E isto nunha comisión podía mellor terse solucionado. Entonces, nós non creemos que con este borrador se solucione nada. Insisto, eu creo que non pasaba nada porque isto estuvera nos centros cívicos sociais, que se fixeran eses consellos territoriais para debatir isto tamén, para que todos e todas sexamos partícipes, porque se estamos falando dun regulamento e se fan propostas que só coñecemos nós, os que as fixemos, porque eu non coñecía as propostas do Partido Popular, por exemplo, creo que non coñecedes as nosas tampouco. E facemos ese traballo non por... Sabes, isto non é cuestión de rédito político, sino de realmente creer que ten que ser un documento vivo e que valga para que no presente e no futuro podamos dotarnos das ferramentas de ter un concello democrático, participativo e no que todos e todas nos sintamos corresponsables das decisións que se toman. E sí, houve cousas que se aceptaron, pero insisto, eu creo que é moi importante que as iniciativas veciñais e que se poidan atender en pleno, igual que nos facemos mocións, ou podo ir aquí a contar todas as mocións que facemos. Eso é no que creemos. Nos isto non o fixemos os tres do grupo municipal. Isto foi aprobado en asamblea no Bloque Nacionalista Galego, por toda a militancia do BNG de Narón. Por que non podemos facer isto a nivel concello? Eu penso que sí que é posible. Temos que ter a vontade de facelo, claro que sí. Por aclarar, de verdade que creo que non sei onde está o... Cando establecemos un plan normativo, é dicir, creo que somos un concello modélico no que temos ese plan normativo que en outros concellos non hai, e explico que, é dicir, se decide un ano antes as normas que se van a tratar no ano seguinte. No pleno de outubro de 2024 se falaban das normas que se iban, ou regulamentos que non había, ou os que xa existían que se iban a modificar. Éramos conscientes de que se podía modificar, en este caso, o Regulamento de Participación Cidadana, que podíamos adaptalo a estes tempos. Perfecto, facémolo. É dicir, un ano antes se sabe o que se vai a facer. Se establece, en este caso, un período de non sobre un borrador, senón sobre o texto anterior, se establece un plazo onde se poden, en este caso, facer as achegas que se consideren. E a verdade é que, Jorge, aí sí que perdes unha oportunidade, de decir, isto está arreglado e é así, todas esas aportacións, todas esas alegacións se estudian. E o 18 de xullo se colga ese texto, 18 de xullo de 2025, é dicir, non hai 15 días, non hai 2 días, non hai tal, dende aí, co texto onde se incluían esas premisas
que achegárades, en este caso as do Partido Popular, as 3 e do Bloque Nacionalista Galego menos 3. É dicir, e se establece cal é o texto. E por deferencia, en este caso, a nivel técnico, xa que non ibese ningún tipo de dúbida de tal, se aclarou precisamente calquera dúbida que tiverades ao respecto. Entón, sí que a verdade é que falar agora de que o facemos con falta de transparencia, con opacidade, con tal, non, señores, non. É dicir, non fixemos absolutamente nada disso. Con toda a transparencia do mundo, un ano antes decimos que normas se van a cambiar. Entón, de verdade, que a min a veces sí que me chirría escoitar determinadas cousas aquí, que se quede a xente con algo que non é a realidade. É dicir, establecimos ese plazo de alegacións, só 2 grupos presentaron. A mí tamén me houvese gustado, é dicir, calquera chega que fixese algún veciño, que o sabían. A través da Escola de Participación Cidadá se deu traslado, en este caso asociacións, que se iba a facer este proceso. Entón, se non as achegan, non vamos a ir ali a obligalos a que presenten algunha emenda. E de verdade, e falamos, creo que falamos co resto dos grupos dicindo cal era a situación se o traíamos hoxe a este pleno, pero non hai ningún tipo de falta de transparencia ninguna. E agora mesmo, despois dese mes que se estivo a exposición e que non hubo alegación sobre ese borrador, que aí xa era un efecto borrador dende o 17 de agosto ao 18 de agosto ao 18 de setembro, agora mesmo, se se aproba inicialmente, hai outro mes onde se poden presentar as alegacións que consideren e que estiman oportunas, que é unha pena, realmente, é unha pena, creo, Jorge, que non se hubiesen feito en tempo e forma antes, porque evidentemente se estuveran estudiado e os traeríamos hoxe aquí. E de verdade, se queredes facer algunha incorporación, este é o plazo para facelo, é dicir, se se aproba inicialmente, hai un mes para que poidades achegar o que consideredes. Pasamos a votar. Algún voto en contra? 5. Algunha abstención? 6. Votos a favor? 10. Pasamos ao seguinte, que é número 11. Proposta de aprobación inicial do Regulamento do Arquivo Municipal do Concello de Narón. O mesmo que o anterior, é un punto que non aparece dictaminado previamente, quedou aprobada a ratificación da inclusión no orde do día e propónse aprobar inicialmente este regulamento do arquivo, sometendo os mesmos trámites de información pública que as normas anteriores e, al igual que as anteriores, dando conta deste acordo a Xunta de Portavoces na primeira sesión que se celebre. Algunha intervención? Pasamos entón a votar a proposta. Algún voto en contra? Algunha abstención? 8. Votos a favor? 13. Pasamos ao seguinte, que é número 12, dar conta dos informes de cumprimento do pago, obrigas, morosidade e período medio de pago a provedores do segundo trimestre de 2025 do Concello Padroado da Cultura e Cosma. Dase conta deste punto. Pasamos ao número 13, que é dar conta da información remitida ao Ministerio de Facenda en cumprimento do que establece no artigo 16 da orden tal segundo trimestre de 2025. Dase conta igualmente. Número 14, dar conta da execución dos orzamentos dos momentos de tesorería por operacións orzamentarias e non orzamentarias correspondente ao segundo trimestre de 2025. Así mesmo dase conta. Número 15, dación de conta das resolucións de aprobación das liñas fundamentais dos orzamentos do exercicio 2026. Dase conta deste punto. Número 16, declaración institucional ante a catástrofe humanitaria causada polo brutal ataque do Estado israelí á poboación palestina de Gaza. O Concello de Narón pide que Israel e Hamás acorden e manteñan un cesamento do fogo inmediato sostido encamiñado a protexer a vida da poboación civil en Gaza. Que as autoridades israelís deixen inmediatamente de cometer actos prohibidos na Convención sobre o xenocidio contra a poboación palestina de Gaza, o que inclúe a matanza dos seus membros, lesión grave á súa integridade física ou mental e sometimento intencional dela a condicións de existencia que haberían de carrexar a súa destrucción física. Que as autoridades israelís faciliten con urxencia o acceso humanitario e a entrega da axuda a Gaza, levanten o bloqueo inhumano e ilegal a este territorio e poñan fin á ocupación do territorio palestino ocupado, poñendo en práctica a opinión consultiva da Corte Internacional de Xustiza de xullo de 2024 que declaraba ilegal a ocupación por Israel de Gaza, de Cisjordania, incluída Xerusalén Oriental. Que Hamás e outros grupos armados en Gaza liberen inmediatamente as persoas civís, tanto israelís como estranxeiras, detidas como reféns, e que Israel libre as persoas palestinas detidas arbitrariamente. Ni o un ni o outro pode estar supeditado ao resultado de negociacións políticas sobre a seguinte fase da tregua. Que a Unión Europea utilice o seu poder e influencia en favor dos dereitos humanos, a xustiza e a rendición de contas. En concreto, que garanta o respeto aos convenios de Xenebra que exixen como mínimo que todos os Estados suspendan as transferencias de armas ás partes no conflito, cooperen para garantir a rendición de contas por violacións do dereito internacional e apoien as institucións e mecanismos internacionais,
incluídas investigacións da Corte Penal Internacional e da Comisión de Investigación da ONU sobre o territorio palestino ocupado. Finalmente, que a Unión Europea se opoña frontalmente a calquera intento de establecer unha presenza militar permanente en Gaza, modificar as súas fronteiras ou deportar a poboación palestina de Gaza, Cisjordania, e recoñeza que este traslado forzoso é unha grave infracción do cuarto Convenio de Xenebra e constitúe un crime de guerra. Pasamos ao seguinte punto, que é moción do Grupo Municipal do PP para acometer actuacións urxentes no camiño Cruz do Pouso no lugar da Gaia parroquia de Doso. Visto o texto da moción, no que solicita que o Concello realice de maneira inmediata a sinalización da zona afectada no camiño Cruz do Pouso no lugar de Gaia Doso para reducir os riscos de atrapamento de vehículos. 2. Que se encargue con urxencia un proxecto técnico para a reparación integral do tramo, incluindo drenaxe, saneamento, recheo de laterais e estabilización do firme. 3. Que se executen as obras resultantes no menor plazo posible, priorizando a seguridade viaria e a prevención de accidentes. Visto o ditame favorable por maioría, 6 votos a favor, 3 do Partido Popular, 2 do BNG, 1 do PSD-PSOE e 5 abstencións de TEGA na Comisión Informativa de Obras do 15 de setembro, se propón ao Pleno adoptar estos termos. Alguna intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, este grupo presentou esta moción para acometer actuacións urgentes no camiño da Cruz do Pouso no lugar da Gaiba. Existe un tramo de estrada local que presenta un estado de conservación deficiente e unha anchura moi reducida. Esta situación provoca que cando se cruzan dous vehículos estes se vexan obrigados a arrimar demasiado ao borde que se hunde ocasións a zona, non? Quedando en numerosas ocasións os vehículos atrapados, tocando co fondo, con chan sendo necesario o uso dunha grúa, incluso a veces de algunha grúa pluma para poder levantar vehículo da estrada. Esta problemática vense agravada coa chegada das choivas, xa que o aumento da humedade provoca que o terreo se abrande e que a zona afectada amplíe o seu radio de risco. A falta dunha intervención adecuada non só xera molestias aos veciños e usuarios da vía, senón que supón un risco real de accidentes con consecuencias máis que graves. Por isto, consideramos necesario levar a cabo unha actuación integral e urxente. Mentre non se faigan as obras, que se realice unha sinalización provisional da zona afectada mediante volardos ou elementos semellantes para advertir aos condutores e minimizar riscos mentres non se executa a obra definitiva. A intervención inmediata para estabilizar o firme e evitar que a situación siga empeorando coa chega das choivas. A actuación integral e definitiva que inclúa o saneamento do terreo e a correcta canalización e drenaxe das augas, así como o recheo e compactación dos laterais da estrada, garantindo a súa estabilidade a longo do prazo. Por todo o exposto anteriormente, solicitamos a aprobación dos puntos que acaba de dar lectura o señor secretario. Nada máis e moitas gracias. Alguna outra intervención? Geno. Bo día. Agradecemos esta moción do PP porque o BNG está en dúas ocasións. Eu mesmo formulei aquí unha vez como rogo, outra vez como pregunta. Informaba do risco da situación que tiña esta estrada e facía un rogo pedindo que se reparase. Ademais, hai un problema ali moi grave que expoñíamos, que era que coas crecidas do río que se desborda, que está quitando, o relleno que hai debaixo do firme desta estrada, que se está afundindo. En aquela ocasión se dixo que se miraría, se repararía, e efectivamente, pasado un tempo, ao ver que non estaba ali ningunha actuación, que eso seguía empeorando, fomos uns cantos veciños a ver que o peligro era inminente, volvín a formular aquí como pregunta como estaba eso, e xa me dixestes que estaban má dos técnicos, e o único que vin ali foi que se botou un remolque de terra, pero creo que esa actuación ni siquiera fixo o Concello. Igual que informaba que nunha sola semana 2 coches se botaron fora da carretera. É certo que igual isto non sale nas estadísticas, porque sabedes que nas aldeas, cando tes un problema, chamas a un veciño e xa se soluciona ali, e da mesma maneira penso que os propios veciños están intentando facer remendos nesa estrada. Pero, efectivamente, fai falta unha reparación con a canalización das augas que están levando todo o terreo por parte do Concello, que nos está dando. Por eso agradecemos que agora o PP volva a intentalo,
despois dun tempo, e o que nos parece increíble é que despois de tantos meses, porque eu empecé con este trelo a primeiros de ano, siga isto sin solucionar. É increíble que teñamos que estar así por unha situación tan clara e peligrosa, porque está habendo accidentes ali, e aparte un día pode haber algo grave, todo apunta a que así vai a ser, porque esa carretera se está derrumbando, e que teñamos que estar tantos meses insistindo nesto. É increíble. Así que, bueno, nós apoyaremos esta moción. ¿Algunha outra intervención? Gracias. Bueno, redundando un pouco nas palabras que dixo o concelleiro do BNG, pois sí que é certo que eso non se pode retrasar e que debemos de actuar con urxencia. Creo que, ademais, se debe señalizar mentres fai unha memoria económica para facer esa obra e advertir aos vehículos que circulan por esa zona pois que hai esa problemática. E, ademais, creo que non é unha obra de moito coste, non? Es dicir, se se fai unha boa memoria económica para solventar a problemática dos laterais non ten moito coste, polo tanto esperamos e desexamos que agora creo que van vir fondos extras da Diputación que se aparta unha parte para poder facer senón pois que se busquen fondos que acabouse de aprobar o presuposto, entendo que habrá algo para obras para poder solventar esa zona, que é unha zoa que realmente está dando bastantes problemas e agora que chegan as choivas pois vai ser moito máis. Agradecemos os votos a favor porque é unha forma tamén de que se poida actuar o antes posible. Nada máis e moitas gracias. ¿Algunha outra intervención? Pasamos entón a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é a moción do Grupo Municipal do PP sobre o estado do cementerio municipal de Narón. Visto o texto da moción na que se propón exixirle de inmediato á empresa concesionaria a execución das reparacións e obras necesarias en todas as instalacións con prazos claros e baixo supervisión directa do Concello. Realizar un estudio técnico detallado sobre os danos ocasionados pola falta de mantemento, cuantificando o custo aproximado das reparacións e actualización das instalacións co obxectivo de poder dotar dunha partida orzamentaria específica para executar as actuacións necesarias. 3. Abrir expediente sancionador á empresa polos incumprimentos das súas obrigas de mantemento e conservación das instalacións. 4. Activar un plan de inspección e control rigoroso garantindo que a concesionaria cumpra estritamente coas súas obrigas de mantemento e conservación. 5. Informar periódicamente a Corporación Municipal e a veciñanza sobre os avances o estado das instalacións, así como as medidas correctoras e o cumprimento do contrato. 6. Asumir o Goberno Municipal a súa responsabilidade, deixando de delegar totalmente no concesionario e garantindo que o cemiterio funcione como un servicio público digno e seguro. Visto o dictamen favorable por maioría, 7 abstencións, 5 de Terra Galega, 2 do BNG, 4 votos a favor, 3 do Partido Popular, 1 do PSD-PSOE. Na Comisión de Contratación do día 18 se propón o pleno de autor o dictamen nestes mesmos termos. Unha intervención? Gonzalo. Buenos días, señora alcaldesa. Hola. Bueno, hoy nos ha llegado un informe técnico, hoy, día del pleno, al cual, pues, no sé, aún no da tiempo ni a ojear, digamos, no. Porque nosotros presentamos esa moción el día 11 y ustedes nos contestan el día 25. Yo sé que es un informe técnico que al final usted me va a decir que es el informe técnico, que eso es, bueno, la Biblia, vamos. Aquello va a ser lo mejor y tal. Máximo respeto a los técnicos, máximo respeto al que ha hecho el informe. Vale. A los que votan en contra. Llevamos viendo el cementerio como aproximadamente un año, que es el tiempo que nos han llegado las quejas, más quejas, más quejas, más quejas. Ustedes no lo saben, que llevamos un año porque el CNI no les ha informado a tiempo. Vale. Y veo que tienen como 2 revisiones que dice el informe que han hecho. Una el 17 del 9 y otra el 24 del 9. O sea, una semana después. Cuando en nuestras visitas allí dicen, aquí, fai anos que non ven. Entonces aquí resulta que cuando presentamos la moción hay un informe con 2 visitas. Con lo cual,
A nosotros personalmente no nos cuela. Vamos a ser serios. El tema a tratar sobre la noción sobre el cementerio municipal, una instalación que tiene que ser gestionada por el Concello Municipal, el abandono del mantenimiento de las instalaciones, que es algo que ya no nos coge por sorpresa, por lo que estamos viendo. Sorpresa sería todo lo contrario, ver todo bien puesto y todo ordenado. Cada vez que nos acercamos a una dependencia municipal, nos encontramos prácticamente en todas, no en todas, pero sí en casi todas, en los cuales hay defectos bastante graves. Y yo digo, ahí nos sacan la pancarta, como han sacado en el colegio, la cinta, la policía, que no pase nadie por aquí, por Dios, que se puede morir alguien. Los columnarios llenos de agua, que se cae el agua, y ustedes pongan una cinta allí también. No va a ser que le caiga algo a cualquier persona que vaya a visitar allí a un familiar. Es una falta de respeto a las familias que tienen allí depositados los restos de sus seres queridos. Miren, el cementerio es un lugar donde conectamos con nuestras raíces, con nuestros seres queridos que ya no están. Es un lugar donde depositamos los restos de nuestros padres, hermanos, a veces incluso de nuestros hijos, cosa muy triste, en general, de familiares y amigos. Es un lugar donde el respeto debe ser máximo. El cementerio es parte de la historia de Narón. No son letras en una placa. Detrás de cada lápida hay una vida vivida, una familia detrás, y que nos parece muy grave faltar el respeto a nuestros seres queridos de esta manera, condenando sus restos a la despreocupación y al abandono. No pasa así en los cementerios parroquiales, en los cuales el celo, el trabajo y el esfuerzo de los vecinos ex máximo. Aprendamos un poquito. Miren, hoy no venimos a hablar de política, venimos a hablar de otra cosa. Si alguien lo quiere ver, sí, que es política, es muy triste. Estamos hablando de un lugar sagrado, un lugar donde depositamos a nuestros seres queridos y un lugar abandonado. Hace un par de meses en la Comisión de Obras se les preguntó por varios problemas que existen en el cementerio municipal y cuál fue nuestro asombro al recibir la respuesta de varios de ustedes. Pues nosotros no estamos informados de que pasen esas cosas. Miren, eso es muy grave, la verdad. Pues estas cosas están sucediendo desde hace sobre 6 años, o más de 6 años, de la pandemia para atrás. Y lo que decimos y lo que comentamos está a la vista, y muy a la vista. Un consejo: hay que visitar con más frecuencia las instalaciones municipales y ver el estado en que se encuentran. No hace falta un profesional para comprobar lo que estamos diciendo, porque es un tema sensible, pero me gustaría ver esa sensibilidad en ustedes tomando acciones en el cementerio municipal. Claro que los muertos no votan, pero ojo, votan sus familias, ¿eh? Se nos llena mucho la boca hablando de privatizaciones y resulta que tenemos privatizado la mayor parte de nuestros servicios. Cementerio, piscina, perensequeiro, recogida de basuras, jardinería, aldea nova, etcétera, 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 etcétera. Priorizando lo económico sobre la calidad del servicio y perdiendo el control de dichas instalaciones. Si no, que se lo pregunten a la gente que está ahí. Estamos privatizando todo. Eso es más cómodo. Así es más cómodo. Le pasamos el paquete a otro y que resuelva. Y si hay unas protestas, si la gente protesta o dice algo, no pasa nada. Es culpa de la Xunta, es culpa de la Diputación, del Gobierno Central, del cambio climático, yo qué sé. Ustedes las saben todas. Por favor, les pido que tomen nota. Los columbarios meten agua. Yo tengo una foto aquí, que sí que está todo sequito, pero bueno, yo si escojo el seco y le saco la foto, pues mire qué bien. Agua que pasa por dentro de los nichos. Sí, por dentro, por donde están los cuerpos de las personas. Por ahí se encharcan de agua. ¿Y saben qué? Falta de mantenimiento en las cubiertas. Y como vemos que el mantenimiento es una asignatura pendiente, les voy a describir mantenimiento, que es algo que ustedes deberían saber de memoria. Les voy a dar una clase pequeña.
Mantenimiento es el conjunto de acciones planificadas y sistemáticas para conservar, restaurar o mejorar el funcionamiento de una infraestructura con el fin de prevenir averías, prolongar su vida útil, garantizar la seguridad y optimizar su eficiencia. Esto es una clase, no les voy a cobrar nada. Toda esta falta de mantenimiento está a la vista, ya se ve. Cuando uno llega al cementerio, la falta de mantenimiento que hay en las cosas. Hay que acometer la obra. Y así podemos seguir con canalizaciones atascadas, tejados en mal estado, estanque que está totalmente abandonado con las piedras caídas y los peces que había allí cuando se inauguró, todos desaparecidos, solo agua sucia. La sala velatoria no se puede usar por goteras. La capilla, un lugar donde se suele dar, o al menos fue construida con ese motivo, la despedida a ese ser que nos fue tan querido, llueve dentro. Las paredes están llenas de humedades, objetos en desorden por todos los lados. Y algo que eso ya nos dice todo. La puerta de capilla entrada llena de telas de araña y con el polvo acumulado de los años. Y muchos años. Y que todo esto esté en esa situación es increíble. Pero, por cierto, tengo pruebas gráficas, porque ustedes han presentado unas pruebas gráficas, yo también presento las mías. Este es el estado del cementerio, este es el entrado del cementerio, el desorden, todo, de la capilla, de todo lo que hay. Estas son las telas de araña que hay, a la entrada, que quiere decir que no se usa. Charcos por todos los sitios, de entrada de agua, por los tejados, y los columbarios igual. Por respeto a los muertos no saca la foto, porque salen las chapitas. Ustedes presentan sus pruebas, nosotros presentamos las nuestras, claro. Y, bueno, por ir acabando, antes de que nos diga que nos pasamos de tiempo, que lo más importante que tiene que haber en el cementerio son los nichos. Ustedes saben que se están acabando los nichos libres, que quedan pocos. ¿Saben cuántos quedan libres? Les voy a dar una pista. Tomen nota. Por eso presentamos los siguientes acuerdos en esta moción para su votación. Ojo, votar es posicionarse. Posicionarse públicamente sobre el cementerio y dar también explicaciones si no se lleva a cargo lo acordado, cosa que nos pasa muchas veces, que votamos cosas y después no las llevamos a cabo. Pues votar también es dar explicaciones a las personas de eso. Y ustedes verán si quieren que todo siga así o que se reparen los daños y podamos tener un cementerio digno de Narón. Ben, nesta moción nós na comisión nos abstuvemos, xa indicábamos que estábamos de acordo co fin da moción, pero nos faltaba información. É certo que hoxe nos chegou o prego de cláusulas técnicas. A min sí que me deu tempo de ollalo, porque desde que estou aquí no Concello aprendín a ler así moi rápido. E nada, é certo que agradezco telas ahora, además é un documento que me gustou moito, o máis antigo que lín desde que estou aquí, e máis vemos o informe dos servizos de mantemento, non? Agora sí, sin medo, podemos apoiar esta moción. Vemos que a empresa ten a responsabilidade de ter todo isto mantido, e sin máis, o sitio é un lugar de culto, un servicio que ten que dar o Concello, un lugar de culto non só religioso, un lugar de culto para todas as persoas e donde vamos a dar culto aos nosos ancestros, non? E que, pois, por desgracia ou non, todos vamos a ter que pasar por el ou por algún sustituto que teñamos. E, bueno, nada, estamos totalmente de acordo cos criterios. Creo que tampouco en todos os casos se contradice co informe do Servizo de Mantemento do Concello.
E efectivamente hai que exixirlle a esta empresa que cumpra coas súas obrigas. Mais sabemos, creo que sin pretendelo, o PP presenta esta moción xusto nun momento onde estamos en proceso da cesión desta concesión, que é o mellor momento para deixar isto agora en bo estado e que a nova empresa pois o manteña así o resto do tempo que lle pertenza, non? E, ademais, eu puiden comprobar que estas reivindicacións que se fan que son certas. Por exemplo, da entrada na auga nos nichos, que era tan polémico esta exposición, eu non puiden ver ningún por dentro, pero me confirmaron varios usuarios que sí que había este problema. Entonces eu eso o creo, igual ao propio servizo do técnico do Concello non tuvo acceso a eles, por eso non sabe. Bueno, nada máis. Ahora sí que podemos apoiar a moción sin dúbida ninguna. Algunha outra intervención? Román. Ben, bueno, pues les damos as gracias por esta clase que nos acaba de dar, sobre todo de verborrea barata, populismo e tal, porque aínda que eu intente, a mí non me sale, de verdad, non me sale ter esa verborrea tan populista e tan, bueno, eu considero barata para chegar aquí e falar así sobre o cementerio. Eu invito, por favor, a calquer cidadán de Narón ou de fora de Narón que pase polas instalacións municipais, e vexa ese deterioro total, ese abandono total polo cementerio de Narón. De verdad que me gustaría que pasaran por allí, porque cada vez son moitas as voces que chegan. Eu me gustaría falar, por favor, quero falar sin que me interrumpa, porque evidentemente son moitas as voces que nos chegan do cementerio que temos, precisamente das condicións nas que está, e precisamente aí xa é unha opinión máis subxectiva, se é máis bonito ou menos bonito, ou se lle gusta máis a xente non lle gusta, que por certo lle gusta a bastante xente. Pero non nos vamos a poñer a discutir, non é unha cuestión de discutir eu digo que está ben e vostede di que está mal. Non, para eso, lóxicamente, temos un servicio de servicios externos onde van a mirar ali e presentan este informe. Este informe, non o vou a poñer a detallar todo, pero, lóxicamente, creo que ben claro as condicións nas que está ese tal. E o que non está ben explica por qué é o período no que se vai a desenrolar esas actuacións para corrixir calquer deficiencia que pode ter o cemiterio. Por outra banda, e como xa explicamos na comisión, neste caso, sodes sabedores de que se vai a facer unha cesión de contrato e, lóxicamente, a empresa que collera ese contrato, pois, lóxicamente, non creo que se faga cargo da adxudicación sin que o cementerio este nas condicións que ten que estar. Dende logo, nos estamos, lóxicamente, sempre pendentes de cada unha desas licitacións e a empresa ten que facerse cargo de todas as reparacións e así se fará. Polo tanto, nos vamos a abster e, dende logo, non vamos a estar de acordo, sobre todo en puntos en particulares como que o Concello teña unha partida orzamentaria para o arreglo desto, porque, dende logo, que será a empresa adxudicataria a que ten que amañar todas estas deficiencias se é que as houbera, claro. De todas formas, por favor, invito a calquer persona a que pase polo cementerio e vexa o grado de deterioro e abandono total que temos no cementerio de Narón. Nos gustaría que pasades por ali. Moitas gracias. Algunha intervención máis? Gonzalo. Bueno, estamos de acuerdo en unha cosa. Bonito es. Bonito es. Sí, señor. Pero el informe, yo no estoy de acuerdo. No tengo por qué estar de acuerdo con ese informe. Aquí hay un informe de una persona que yo puedo hacer otro informe totalmente distinto. Claro. Al técnico lo respeto. Pero o que teña ollos que miren.
O que non teña ollos, pois non ve. Simplemente. Mire, esto estamos hablando de la punta del iceberg. Podríamos hablar, por ejemplo, del alumbrado. El cementerio está de noche apagado. Totalmente apagado, sin luces. O sea, apaguemos las calles y las plazas, porque no vamos a apagar todo. La puerta de entrada, durante años, hubo una cadena que se cerraba para que no entraran los coches allí. Y no existe, por lo cual, aquel aparcamiento de noche se convierte en, échenle imaginación, estructuras metálicas oxidadas. La verja de cierre en mal estado, con lo cual entran los jabalíes de noche también. O sea, pasan muchas cosas en el cementerio. Tiene cosas muy buenas. Todo eso está muy bien. Estamos hablando de las malas. Con lo tal, no estoy de acuerdo, digamos. Y lo del populismo, podríamos echar un pulso, a ver quién es más. ¿Sí? Ahí. Non sei a súa capacidade, non vou entrar aí. Pero evidentemente quen fai ese informe é un técnico municipal que aprobou unha oposición e se supón, evidentemente, que ten uns coñecementos para leválo a cabo. É dicir, e está aí. É dicir, e simplemente, é dicir, nós velamos porque todas as empresas, en este caso, que teñan unha concesión, que teñan as instalacións nas mellores condicións. Despois de estar ali o técnico municipal, e aí está para ver, se quere, yo leo en transversal, se non tivo tempo, recepción, estado xeral en bo estado. Capela, estado xeral non operativo, observacións, a porta de entrada ten un selado deficiente, detectase humidades nos paramentos interiores, pero en remisión pola realización das obras da cuberta, é dicir, se están recollendo os pluviais e cando tal se vai a pasar a pintar. Edificio dos nichos, observación, estado xeral aceptable, hai as observacións, colundario, estado xeral aceptable, aparcamento, estado xeral aceptable, viais, é dicir, xa non lle sigo, é dicir, que existen os desconchados e unhas cousas, é verdade, pero que eso é que está, que é ruinoso, que tal, e digo, sinceramente, para que temos que ter luz ali ás 3 da mañá, de un día pola noite, é dicir, tratamos en este caso de que os servicios, en este caso unha concesión, un contrato que leva pois unha empresa que evidentemente tampouco teña por que derrochar. Creo eu que conteña un horario de apertura o cementerio, creo que é máis que suficiente, creo que non vai ir ninguén ali ás 3 da mañá, e se vai alguén non creo que vai facer en este caso nada bo. Digo, e se o advertiron ou se o comentaron en este caso na comisión, se vai a producir esa cesión dese contrato e evidentemente a empresa que queire que se faia cargo por esa cesión, que non é que acabe a concesión, sino unha cesión, evidentemente vai a querer que este nas mellores condicións e precisamente os anteriores están reparando calquera cousa para que este, como decía, nas mellores condicións para producirse esa cesión. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? 10. Votos a favor? 11. Pasamos ao seguinte, que moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE reclamando o mantemento das condicións económicas do Servicio Municipal de Envellecemento Activo. Visto o texto da moción a que se propón deixar sin efecto a privatización do Servicio de Envellecemento Activo, mantendo a xestión pública municipal do mesmo, restablecer as condicións económicas anteriores ao cambio de xestión para que os usuarios e usuarias non teñan que asumir ningún sobrecusto, o Concello de Narón comprométese a promover e manter unha oferta de servicios públicos accesibles e de calidade para as persoas maiores, garantindo que o acceso a atención e ao cuidado non dependa da súa capacidade económica. Visto o dictamen favorable por maioría, votos a favor do Partido Popular, 3, BNG 2, PSDG-PSOE 1, 5 votos en contra de Terra Galega na Comisión Informativa de Desenvolvemento, Actividade Social e Igualdade, do día 18 se propón ao Pleno adoptar o dictamen neses termos. Algunha intervención? Jorge. Bueno, primeiramente, neste caso, agradecer ao voceiro de Terra Galega que se preocupe tanto pola miña vida, por saber se estou de vacacións ou cantos días veño ao pleno, pero o importante é que veño cando teño que vir, que é para votar, para facerlles fronte. E hoxe, para min é un placer traer esta moción e facerlles fronte. Traemos esta moción precisamente como outro exemplo máis da falta de transparencia do seu goberno, señor Ferreiro.
esta moción vai ser aprobada porque ven cun informe favorable, dictamen favorable na comisión pertinente. Os tres grupos da oposición estamos de acordo en que o que aconteceu aquí pola porta de atrás é unha injustiza que se lle fixo aos veciños e veciñas. E digo que é falta de transparencia porque na nota de prensa que veremos, porque veremos a nota de prensa, que esta moción vai ser aprobada, vai ser apostillada. Será apostillada, con toda certeza, negando a maior que o que acontece é que ahora mesmo nos distintos locais sociais do Concello de Narón onde se estaba prestando este servizo a 8 euros, hoxe se está prestando por unha empresa privada a un 175% máis. E ademais, o curioso é que se aprobou, por eso digo que pola porta de atrás e con falta de transparencia e opacidade, se aproveitou unha ordenanza que regulaba, neste caso, o centro de día Manuela Pérez Sequeiros. É un contrato, unha delegación de contrato que lle fixemos deste pleno para incluir pola porta de atrás, sí, para incluir pola porta de atrás, xestionar isto. E claro, despois, cando van vostedes polas parroquias, e con isto quero traer a colación a primeira intervención e alusión que lle fixen ao voceiro, nós estamos aquí un día, pero o resto de días estamos na rúa. Igual vostedes o que teñen que estar é todos os días na rúa e menos días aquí. Porque entón saberían precisamente o malestar que isto causou na cidadanía. Tanto é así, que vostedes andaban dicindo que esta ordenanza foi aprobada pola oposición. Eso é mentira. O Partido Socialista non votou a favor diso. Neste caso, o PP tampouco votou a favor diso. É máis, o BNG, cando votou a favor desa modificación da ordenanza, tampouco, estou convencido que tampouco sabía que estaba votando eso. É así. É así. Pero o que traemos aquí é xustiza. Xustiza social. O que non pode ser é que fagan isto e despois pola porta de atrás digan que é a oposición que lle deu o voto e que o validou. Teñen unha oportunidade. De verdade, teñen esa oportunidade. Invito, neste caso, o seu goberno, señor Ferreiro, a dar marcha atrás neste sentido. De marcha atrás. Hai mecanismos para solucionar. Hai mecanismos para revertir esa privatización. Deixe o precio como está, subvencione a esa xente. Dolle esa opción. Pode facelo, pero non vai querer facer. Pero pode facelo. Sí que pode facer. O certo é que se vostedes trouxeran esta modificación desta ordenanza, saben perfectamente que non sería pa diante. E non sería pa diante, por qué? Porque en Narón somos os que temos os impostos máis altos da comarca. Sí, temos a carga impositiva máis alta da comarca. Temos o IBI, o rodaxe, temos hasta quixeron subirnos un 40% o recibo da auga. Entón, sí, me refiro. Eu non sei por que lle das a cabeza, é así. É así. Debe ser que igual non ves o recibo do IBI, que non ves... Mira, que es que che saco un titular? Che saco un titular, cho demostro. Na segunda intervención cho saco, para que o vexas. Vale? Polo tanto, por finalizar este primeiro rolda de intervencións, invito ao seu equipo de goberno que dé marcha atrás, como fixo no seu día, cando trouxo esa derogación desa ordenanza e retirou do punto de orden de día, impedindo a este pleno debatir precisamente sobre esta cuestión. Moitas gracias. Algúnha outra intervención? Olaya. Ben, agradecemos esta moción que se fixo, porque ademais cando nos la trouxo Miguel á oficina estábamos nos preparando unha moción a respecto disto. Sí que é verdade que nos aquí vemos unhas eivas que podemos complementar e que xa reclamamos así en xuño por rexistro, que era respecto do Centro Manuela Pérez Sequeiros, que creemos que hai que facerlle unha revisión no seu conxunto, porque non é só estas actividades, senón o que está a acontecer no conxunto do servizo, digo, porque se ao final o que prestamos é un servizo público, pero é verdade que as actividades están privatizadas, ten que haber garantía de que tanto as persoas traballadoras como as persoas usuarias están a facer un trato digno. Ollo, as persoas do Manuela Pérez Sequeiro pagan polo centro de día, que é o máis importante, e desde hai meses, dende hai anos, que se nos indica que no Manuela Pérez Sequeiro a empresa agora mismo
que leva o servizo non o está a facer da maneira xeitada. E algo que puxemos en coñecemento, non ao grupo de goberno, porque realmente nos preocupa o número de baixas, o que está acontecendo. Sei que non ten a ver só co da suba, pero creo que está en relación e que temos que coñecer todos e todas e poñelo en relación, porque é verdade que cando nos, a respecto das tasas no Manuela Pérez, que eran subidas que podían ser asumibles pero vendo servizo, non viñan as actividades que se fan nos centros cívicos sociais, que ao que aparece se lles fixo unha suba en xuño e que nos xa reclamamos no seu momento. De feito, tanto o envellecemento activo pasa agora de 8 a 21 euros, máis ou menos, e o yoga tamén se sube, pero o que é ainda máis grave é que as persoas que facían uso, por exemplo, de envellecemento activo, moitas persoas maiores de parroquias, como por exemplo San Mateo, en tantos outros sitios, se nos indicaba que ninguén no Concello se lles explicara o que está a acontecer. De feito, unha moción que xa se aprobou neste sentido, e cando pedían explicacións o que facían era mandar a persoa da empresa. Cando elas sempre solicitaban dentro do Concello, eso che dá unha garantía, e se encontraron en xullo con uns papéis dunha empresa privada onde lles pedían firmar unhas cousas que, tal e como está o mundo, dá a súa desconfianza e ademais cunhas subas moi elevadas. Nos eso non o podemos permitir e por eso tamén estamos a favor desta moción. Pero é máis, creemos que hai que valorar o que está a acontecer no Manuela Pérez Sequeiros tamén no seu conxunto, xa que se liga unha cousa coa outra, e mellorar e escoitar sobre todo as persoas traballadoras, porque aquí igual que se lle cobran unhas tasas que eu sei que 21 euros ao mes non é tanto, pero para a xente que ten unha pensión mínima e se lle pasa de 8 a 21, pois ten que notar a subida. Temos que ter a responsabilidade entre todos e todas de que isto millore, e non é só os prezos, neste caso, é a atención dun servizo que ten que ser público, e a día de hoxe, aínda que as propostas sigan a ser públicas, como se nos explicou na comisión, o que é verdade é que estamos vendo unha privatización do servizo. Por que? Porque se modificou isto para outra ordenanza e isto pasou a outras condicións. Aínda así, nos consideramos que se podía facer de outra maneira e por iso vamos a apoiar esta moción que ben, creemos que se poden incluir outras cousas, pero que xa se incluíron en outros plenos e tampouco é cuestión de estar aquí batallando. Esperemos que salgan acordos vinculantes nalgún momento, porque senón aquí o único que facemos é falar e falar e falar, pero o importante é mellorar. Tania. Buenos días, señora alcaldesa, compañeros y compañeras de corporación. Desde el Partido Popular queremos dejar claro que vamos a votar a favor de esta moción, porque compartimos plenamente lo que en ella se solicita: el mantenimiento de las condiciones económicas del servicio municipal, envellecimiento activo. En el pleno de junio ya advertimos que la subida de las tasas era abusiva y desproporcionada. Estamos hablando de incrementos de más del 175%, aplicados sin estudios de impacto, sin criterios técnicos, sociales ni económicos que lo avalen y sin escuchar a los usuarios. Hoy con esta moción se confirma lo que venimos denunciando, que el Concello no gobierna pensando en las personas, gobierna pensando en recaudar. Además, no podemos olvidar que el servicio de envellecimiento activo está privatizado y eso tiene consecuencias. Lo que debería ser un servicio público asequible para todos se ha convertido en un negocio donde se prioriza el beneficio económico de la empresa adjudicataria mientras los costes recaen sobre nuestros mayores. Y este no es un hecho aislado, forma parte de un modelo de mala gestión que vemos cada día: más recaudación y menos inversión. Lo vimos en los presupuestos de este año y lo vemos en la práctica con ejemplos claros: las obras nefastas de la Solana, la piscina del Couto que nunca llega, lo ocurrido con la cementera de Castro y también los problemas constantes que arrastra el servicio de ayuda no fogar. Ese es el modelo de Tega: cargar cada vez más a los vecinos y devolverles cada vez menos. Por eso, desde el Partido Popular votaremos a favor de esta moción, porque mantener las condiciones económicas del servicio es defender la dignidad de nuestros mayores. Narón necesita un concello que cuida a sus mayores,
no que haga caja a su costa. Muchas gracias. ¿Alguna otra intervención? María. Bo día de novo, gracias, alcaldesa. Bo día a todas e a todos. Contextualizamos outra vez. Os servizos que prestan os centros comunitarios Manuela Pérez, Casas da Mariña, Centro de Día, se prestan centralizados alí e tamén fora, porque falades en repetidas ocasións de actividades dos locais sociais. Se poden desenvolver nos locais sociais ou en calquera destos centros máis centralizados, pero parten de programas que organiza, dinamiza e xestiona de sempre, e ora matizo, a empresa adxudicataria. Neste caso, DomusVi. Organización de grupos, definición dos grupos, contratación e selección das monitoras. A única salvedade que tivo envellecemento activo respecto dos outros programas é que se facía un apoio á empresa co tema das matrículas e as domiciliacións mensuais. Que eso deixa de ser así porque se está agora, que se aprobou o inicio do expediente o 27 de febreiro do 25, por unanimidade, no que xa se fala do tipo de xestión, que unha, vou tratar de dicilo ben que sempre, unha prestación patrimonial de carácter público non tributario, o cal exixe necesariamente que todo o que alude aos programas que parten deses centros comunitarios se fagan ali ou se fagan fora, os ten que xestionar e tramitar a empresa. Non hai esa salvedade. Non podemos tramitarnos xa as matrículas. E iso aprobouse por unanimidade aquí o día 27 de febreiro cando se inicia o expediente. Eso por un lado. Volvo a repetir. Que tarifas se regularon en aquel momento en envellecemento activo? Pois tarifas de cantina, de outros programas, sí, tuveron unha subida e foi aprobada aquí. Un 175%, di o voceiro do Partido Socialista, que se traduce en, por exemplo, 9 clases ao mes de memoria, que custaban 8,15 euros ao mes, pasan a costar 14,35 euros ao mes. 9 clases ao mes. Pilates pasa de 9 clases ao mes de 8,5 euros a 21,40 euros ao mes. Para elaborar estas cotas, que non son unha tasa, porque así o obriga o tipo de servicio que se presta, hai criterios técnicos, miña ben querida e estimada Tania, hai criterios técnicos, se teñen en conta a posibilidade de dificultades económicas dos maiores e tamén para o programa comunitario. Por eso, o prezo das actividades é moito máis baixo que o precio de mercado. É un servicio municipal que paga o Concello en todo o seu cómputo, non só estes programas, todo o demais, que fai unha aportación e hai unha adxudicataria que xestiona. E teñen un precio moi por baixo do precio de mercado. E iso, todos somos conscientes de eso, Laia facía alusión a eso. Bueno, é curioso como aquí queremos baixar e ao mellor sí que apostábamos xa ao inicio da legislatura pola subida de outro tipo de cuestións. Vou a volver a centrarnos en que a empresa adxudicataria sempre asumiu a dinamización dos programas do interxeracional e de envellecemento activo. Volvo a repetir que a salvedade era ese soporte do Concello no proceso de matriculación. O que estamos votando hoxe aquí é que se reclaman as condicións económicas do Servicio Municipal de Envellecemento Activo. Non estamos falando de outras dificultades que poida ter, como decía a voceira do BNG, o servicio, a xestión, que estamos ao tanto deso e estou ao corrente, pero hoxe estamos falando desta cousa concreta, porque a veces é preciso centrarnos no que imos a votar. Podemos falar de moitas cousas, que para iso é o salón de plenos, pero o que vamos a votar é as condicións económicas. Estou dando unha explicación de, primeiro, por que se deixa de dar ese soporte, porque así o exixe o expediente, e estou explicando que se votou en febreiro do 24 a subida das tarifas dos programas. Os programas, repito, poden ser centralizados e descentralizados.
se poden facer en locais municipais das parroquias, que esa consideración que se ten coa población de máis idade de Narón, facilitar a accesibilidade e que se faga fora. Da mesma maneira, de cara a ese núcleo poblacional tan importante en Narón, tamén se fan outros programas de balde ao longo do ano, máis autolimitados, con menor duración, pero se fan centralizados e fora, manexo de móvil, nos nosos centros, nas parroquias, o programa Encontros, Encontro Interxeracional de fin de curso con 6 dinámicas cos nenos de Domirón. Outro encontro de compartir experiencias no Nadal e actividades propias de envellecemento activo que son gratuitas, de balde. Lectoescritura, enredamos, acompañándonos, informática, labores, canción de animación, canción de taberna. Todo isto vai dirixido concretamente aos nosos maiores. Volvo a repetir, para a determinación de dita cota, os servicios técnicos tiveron en conta a posibilidade de escasos recursos dos potenciais usuarios e usuarias, polo que se establece unha cota moi por debaixo dos precios de mercado, o cal obriga a manter esa aportación do Concello, por eso hai un copago. Sobre os acordos desta moción, non podemos votar a favor dos dous primeiros. Non podemos votar en contra do procedimento do que se falou en febreiro do 25 e que sae por unanimidade. Non podemos votar falando dunha tasa porque non é unha tasa, é unha prestación patrimonial de carácter non tributario. Continúo. A pesar de iso, pódese contar co compromiso do Concello para promover e manter unha oferta de servicios públicos, accesibles e de calidade para as persoas maiores. Así se ven facendo e o demostra este mesmo programa, que é pioneiro e xa con historia en Narón. Mellorable, seguramente. Festas, celebracións frecuentes e outros programas gratuitos que xa nomeei fai uns minutos. Por todo o exposto, costa entender que hoxe queiramos botar atrás algo que foi aprobado. Xa en outra ocasión intervín tratando de explicar o porqué das cousas, pero sí que é verdad que aquí se votou a favor da subida das tasas. Dos programas, non enredemos onde se desenvolven. O programa é un programa e nos decidimos e xestionamos onde se fai. Centralizado e descentralizado para que os maiores poidan acceder. A propósito do que comentaba a portavoz do BNG, do que ocorreu en San Mateo, eso pasou e é así, é unha acción de mellora. Eu mesma fun posteriormente ali a dar explicacións. Non me caen os anillos por decir cando algo é mellorable, se pode facer mellor. Sí, é certo, as monitoras, pois, deixamos nelas e confiamos en eso que iban a trasladar ben a información. Bueno, pois tomamos nota, oímos, melloraremos no sucesivo. Pero hoxe non estamos falando de eso. Estamos falando de que queremos dar marcha atrás ou desdecirnos de algo que sí se aprobou aquí. Non aprobou toda a oposición, algún así. O expediente se votou por unanimidade, o inicio do expediente, sí, o en febreiro do 25 falábase de iniciar todo isto e de como iba a ser. E as tasas, o mesmo. Se fala de tasas non, cotas, é unha cota deses programas, eso é así. E hoxe é do que estamos a falar. Nós non podemos votar en contra deste procedimento. Disculpe. Ahora, grazas. Bueno, por alusións para o voceiro, neste caso de Terra Galega. Mira, convido a que mires a Voz de Galiza do 8 de abril de 2024, che vou ler o titular. Vigo, Narón e A Coruña tienen el impuesto de circulación más caro, doblando el de los concellos vecinos. De feito, a primeira é Vigo e moi de cerca Narón, é o que pon a noticia. Bueno, eso para que quede claro. Respecto á intervención, neste caso da concelleira, neste caso delegada do ramo,
Vou traducir exactamente o que explicaches. É dicir, si subímolo e non temos intención de baixalo, basicamente. Vale, pois é unha decisión que toma, neste caso, o equipo de goberno. Creo que non é acertada e, sobre todo, o que sí que lles pido, neste caso, o equipo de goberno, é que non utilicen a oposición para decir que é unha cousa que aprobou a oposición. A oposición non o votou. Non, a oposición non está de acordo con esa suba. E hoxe o que se está traendo aquí, como ben acertada estás dicindo. Entón, o que lle estamos pedindo ao seu goberno, señora Ferreiro, é que dé marcha atrás nesta decisión. Que dé marcha atrás. Simple e llanamente é o único que estamos pedindo. Polo ben, neste caso, de todos os veciños e veciñas que pagan os impostos máis altos da comarca. Insisto, os impostos máis altos da comarca. E merecemos uns servizos á altura deses impostos que pagamos. Por lo tanto, se antes, insisto, se antes se pagaba 8 euros, hai un cambio nunha decisión política, neste caso do goberno de Terra Galega, para incrementar un 175%. É así. Non hai máis, esa é a única verdade. Podremos estar aquí facendo un exemplo de filibusterismo, neste caso plenario no Concello, e podemos estar aquí horas discutindo se aprobou un expediente, se non. Claro, hai unha suba que fixo o goberno de Terra Galega. E aquí o que se está traendo hoxe é que se volva a repoñer esas condicións. Iremos votar, vos votaredes en contra. Por suposto, a nota de prensa, pois non sei, a saber o que di. Veremos mañá a ver con que sorpresa nos deleita. Pero bueno, nese exercicio de transparencia, que quede claro que a oposición reclama, neste caso o Partido Socialista reclama, que se volvan a repoñer as condicións. Punto. Sí, eu non nego que o que estés dicindo ti creas que é así, pero sí que che quero explicar que estás errada. Errada e moito. O que aprobamos o 27 de febreiro era o inicio dun expediente como se fixo agora por unha parte do Pleno co do Regulamento de Participación Cidadá. Pero é máis, porque ademais, cando isto aconteceu en xuño non só en San Mateo, eu espero que estas explicacións non só en San Mateo, sino que se den en todos os sitios, porque hubo moita desconfianza, moito medo e problemas e non había a parte pública que lles explicase, senón, repito, son unha empresa, aquí o que se falou sempre é da ordenanza número 33, que sempre falou, existente, fala, así está publicada, dos centros comunitarios. E aquí vou ao seguinte, ordenanza número 33, reguladora do prezo público por servizos prestados polos centros comunitarios, Casas na Mariña, Manuelas Pérez Sequeiros e centros de día. En ningún momento nos centros cívicos sociais. Aquí houve unha terxiversación porque aínda hai unha ordenanza número 15 que está aprobada e que se podería aplicar e se dicen hai que modificar por isto e por isto. Pero vou vos decir unha cousa. Cando nos fomos e estuvemos varios días, porque non tiñamos coñecemento, ninguén se nos explicou que iba a haber esta suba, e estuvemos polo Concello e preguntando en Facenda do que estaba acontecendo, os traballadores negaban que iban a ser os centros cívicos sociais. Eles decían que eles o que fixeron en todo momento era para os centros comunitarios Casas da Mariña, Manuela Pérez Sequeiros e centros de día. Que é o que apoiou o BNG no seu momento, non os centros cívicos sociais con estas subidas. Ollo, que o que se está facendo? E dice, non, que isto todo conxunto porque é o mesmo servizo. Perdone, a ordenanza fala destes centros. Non do que se fai nos centros cívicos sociais, porque aparte, que sí que é positivo que se faga iso, porque é a maneira de descentralizar servizos que son necesarios a xente que non se poda chegar de outra maneira. Pero entonces, por iso, se fai un esforzo das administracións públicas cuns prezos que sexan baratos e non tasas. Aquí se fala que como unha empresa adxudicataria teñen que ser eles. Póñolles un exemplo, servizo de madrugadores. Fai nunha empresa adxudicataria. A xente ven solicitar as axudas e ven a solicitar o servizo ao Concello. E a información prestanlle funcionarios. Xente que aprobou unha oposición e que son traballadores públicos. Aquí o que se lles ofreceu a xente, sin saber ninguén o que estaba acontecendo, é unha empresa privada que lles veu con a tabla e un número de conta se querían seguir co servizo no seguinte. Eu sinto moito, podémonos xogar, pero é mentira que na ordenanza número 33 aparezan os centros cívicos sociais. Agora me diredes, pois é o mesmo, porque o servizo, si, bueno, hai unhas tasas para eses centros,
porque ademais vas a un espazo, vas a espazos municipais, xestiona unha empresa ou non, poderíamos estar falando aquí durante horas. Que o mellor é o que temos que facer, O mellor témonos que parar, sentarnos e ver que solucións hai enriba da mesa. Pero esa é a ordenanza número 33, onde en ningún momento se fala do que nós chamamos locais sociais, que son os centros cívicos sociais. E aquí non houve formación nin para as persoas usuarias, nin para o colectivo, nin para o conxunto da cidadanía, que se encontraron con, de repente, un servizo que está completamente privatizado. E, home, eu non creo que sexa o mesmo que un funcionario ou funcionaria xestione ese servizo que o faga unha empresa privada, porque entonces tamén haberá que preguntar como vos ides ver se ese servizo se está de maneira xetada ou a xente que está xestionando esas altas ou baixas, que parte pública se o están facendo de maneira correcta ou non, porque coas estafas, engaños que hai, non creo que axude a participación ou a que millore. Seguramente houbo xente que con anterioridade tiña ese servizo que hoxe non o fai. Podémonos sacar as fotos que queiramos, podemos lo decir, pero repito, a ordenanza número 33 que se trouxo, que era para logo plantexar, en ningún momento fala do que se está do que se pida agora que se retire. E o digo aquí para coñecemento de todos e todas, para que saibamos que o que se votou no seu momento era unha cousa que nada ten que ver con isto. Gracias de nuevo. Como bien decían mis compañeros Olaya y Jorge, estas tarifas a las que hace referencia solo fueron aprobadas para los centros que comentó Olaya, Centro de Día, Manuela Sequeiro y Casas da Marín. En ningún momento se habló de centros sociales de las parroquias y barrios, pero bueno, ninguno de los argumentos expuestos por la concejala de Tega justifican esta decisión tan desproporcionada, como aplicar de golpe un 175% en el servicio de embellecimiento activo. Esta subida es imposible de asumir para muchas familias. Una revisión responsable se hace progresiva, dialogada y razonable, no de golpe y sin escuchar a nadie. Aquí no estamos hablando de números, hablamos de personas de edad avanzada, muchos con recursos escasos, que encuentran el embellecimiento activo una manera de cuidar su salud, mantenerse activas y relacionarse. A ellas es quien hay que proteger, no castigar. El problema no es el dinero, el problema son las prioridades. Gobernar no es buscar excusas para recaudar más. Gobernar es tener sensibilidad y poner a las personas en el centro. Y hoy, con esta subida, queda claro que para Tega la prioridad no son los vecinos, sino las cuentas. Narón no necesita un concello que se excuse en los precios, necesita un concello que defienda a sus vecinos, sobre todo a quienes más lo necesitan. Narón no necesita un concello que trata a sus mayores como un gasto, sino como una prioridad, porque nuestros mayores no son una partida contable, son la historia viva de este concello y merecen respeto, cuidado y no subidas abusivas. Muchas gracias. E volvo a ofrecer a explicación. Cando se fala da ordenanza 33 e se fala dos centros cívicos comunitarios, se fala de todo o que parte de ali, de todos os programas que parten de ali. Bien, a tarifa dunha actividade, en este caso, ao ser este tipo de prestación, non se establece nin por quen vai dirixida, nin en donde se desenvolve, senón tipo de actividade, duración e profesional que a imparte. Eso, por un lado. Volvo a insistir, Olaya, que eso que pasou no cambio e que houve problemas, eu asumo que eso foi así e que hai que melloralo e que non volvo a aprender dos erros. Eso non cabe dúbida. Pero na primeira parte, insisto en que en todo momento falamos de todo o que dinamizan os concellos. Non se privatiza agora. A xestión, a dinamización, os contratos, a selección de personal, sempre a fixo a adxudicataria. A partir de aí, sí que é verdad que antes se daba ese soporte que ahora non se vai a poder dar polo tipo de prestación que é. Bien. Por outro lado, non é xusto, ni moito menos, ter que oír que aquí non importan os maiores. Acabo de enumerar un listado de actividades gratuitas, de programas que van dirixidos a él. Que se pode mellorar? Desde logo que sí, claro que sí. Pero non é xusto decir que aquí non se mira por ese núcleo de población, porque non é así. Por outro lado, sería fantástico contar con axudas da Deputación
Como, por exemplo, teñen para o envellecemento Ortigueira, Valdoviño, Pontedeumes, As Pontes, Cedeira, Eres ou, curioso, gobernos municipais socialistas. Sería xenial contar con todo ese apoio. Por outro lado, decimos aquí que é unha subida do 175% sorprendente. Bien, levaba 15 anos sin tocarse esas tarifas. 8 euros. 8 euros era o precio. 15 anos sin regularizarse. Máis nada, gracias. Sí, vou utilizar unha frase súa, señora Ferreiro, que me encanta. Digo, teño que volver a nacer para entender isto. O sea, que o problema é da Diputación. O sea, o problema é que ahora mesmo é da Diputación da Coruña que non dá os cartos suficientes para que aos maiores do noso concello non se lles vexa, neste caso reflectido unha suba do 175%. Bueno, pois, por rematar, por ser moi breve, señora Ferreiro. Mire, se hai esas axudas, o que teñen primeiro é que solicitadas. Solicítenas. E despois, cando lles sexan rexeitadas, entonces veñan aquí e discutiremos se son malísima Diputación ou non. Pero lle lembro que dá 3 millóns de euros, a Diputación da Coruña. 3 millóns de euros. Por lo demais, a clave está no seguinte. Dentro do Concello dábamos soporte e, polo tanto, o prezo era 8 euros. Ahora retiramos o soporte municipal e incrementou, sí, dixéchelo ata en 2 ou 3 ocasións. Está aí. Entón, como esa é a clave, como é a vontade política, o que se pide aquí é a vontade política para defender os maiores, porque como eslogan está moi ben ese Narón, digamos, para as persoas, e no que vimos todos, pero a realidade non é esa. Moitas grazas. Por aclarar, a diferencia en este caso entre o servicio de almorzos, que é unha prestación de servicio, en este caso non é eso. E quen determina que isto é unha prestación patrimonial de carácter público non tributario non son os políticos, é dicir, hai distintas opcións e, evidentemente, nós non establecemos cal é, porque ven este caso recollido por unha lei. Sí que é verdade que en ese momento se iniciaba ese expediente e sí que foi aprobado por unanimidade esa maneira de xestión, e iso é así. E que sí asumimos que nós facemos unha subida desto. E vou a facer a conta que facía aí María, e para que todos entendan, que é un 175%. Clase de memoria, 8,15. Sale a clase a 0,90. Con esa subida sale a 1,59. Realmente cree que iso é un precio de mercado? Realmente cree que iso non ten un copago, en este caso por parte do Concello? É evidente que é así. Entón, pódenlle dar as voltas que consideren. É dicir, algo que ven dende 2015, entendemos que hai que retocar ese precio. E, repito, está aí para ver. 0,90 a clase pasa a 1,59. Se iso non é facer unha aportación por parte do Concello, non sei onde hai esas clases a ese precio, a min que me digan que me apunto a unha, porque evidentemente estas non teño 60 anos e non podería, pero de verdad que encantada de recibir algún tipo desas clases a ese prezo. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? 11. Pasamos ao seguinte punto, que é o número 20, moción do Grupo Municipal do BNG para a defensa do Sistema Público de Atención á Dependencia e mellora do Servicio de Axuda no Fogar SAF. Visto desta moción a que se propón instar a Xunta de Galicia a reverter de maneira inmediata os recortes no orzamento do Servicio de Axuda no Fogar SAF, garantindo un financiamento suficiente para cubrir as necesidades das persoas usuarias e mellorar as condicións laborais das traballadoras, elevando o financiamento por hora até 20 euros. Exixir á Xunta de Galicia a redución dos tempos de espera para a valoración e acceso ás prestacións de dependencia, garantindo o cumprimento dos prazos legais. Reclamar á Xunta de Galicia un incremento substancial do investimento por persoa dependente, até acadar como mínimo a media estatal co obxectivo de reforzar a rede pública de atención. Instar a Xunta de Galicia a abandonar as políticas privatizadoras e asistencialistas, priorizando o reforzo das prazas públicas e concertadas en residencias e centros de día e garantindo o dereito a unha vellez digna. Manifestar o compromiso do Concello de Narón coa defensa do sistema público de atención á dependencia
como piar fundamental do Estado do Benestar e do dereito esencial da cidadanía. E, por último, dar traslado a esta acordo á Consellería de Política Social da Xunta de Galicia, grupos parlamentarios do Parlamento Galego e a FEGAM. Visto o dictamen favorable por maioría, votos a favor de Terra Galega 5, BNG 2, PSG PSOE 1, 3 abstencións do Partido Popular. Na Comisión de Desenvolvemento e Actividade Social do día 18, a súa presidenta propón ao Pleno dictar o dictame nestes termos. Algunha intervención? Olaya. Sí, grazas. Primeiro de todo, dentro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, queremos dar todo o noso apoio ás traballadoras e traballadores do Servizo de Axuda de Fogar que hoxe están en folga en toda Galiza. De feito, hai aquí persoas que estaban hoxe no pleno e tuveron que marchar por esa folga. Todo o apoio, toda a forza pola dignificación dun servizo público e que agora mismo en toda Galiza están nunhas condicións que non son como mínimo dignas e hai que facer o necesario para que sí se modifique. O que traemos hoxe é produto dunha serie de cousas que están a acontecer no noso país. A día de hoxe, e vou a dar algunha cifra, porque sei que logo o Partido Popular é moi dado a dar cifras e terxiversar e poñer e non sei que, e todo o diñeiro que se dá, pero bueno, isto é real e o poden comprobar tamén. A día de hoxe, máis de 2.000 persoas en Galiza agardan pola valoración de dependencia, duplicando o tempo que marca a propia lei de dependencia da que se presenta a Xunta de Galiza. A media de espera sitúase nos 361 días. Aquí, en algúns casos, en Narón, máis. O que fai de Galiza a cuarta comunidade con maior atraso para acceder ás prestacións. Ademais, hai que dicilo, Galiza é o territorio que menos inviste por persoa dependente, con número de persoas dependentes e o número de persoas maiores que hai no noso país, en Galiza. Se inviste 1.317 euros ao ano por dependente, fronte aos case 2.000 euros ao ano de media estatal e xa non vayamos os 2.900 euros que inviste, por exemplo, o Goberno vasco. É dicir, o Partido Popular na Xunta desmantela o servizo público con axudas low cost e está a aplicar unha política asistencialista e privatizadora do que tanto tamén levamos falado. Ou sexa, que lonxe de garantir dereitos, precariza, individualiza e devolve os cuidados no fogar. Porque mentras siguen aumentando esas listas de espera para ter un servizo de axuda no fogar axeitado, o que promove son unhas axudas para as familias de 400 euros ao mes, donde temos que decir mulleres, porque é maioritariamente e abusivamente mulleres as que deixan de facer o seu traballo ou as cousas que facían para coidar as persoas dependentes da nosa contorna máis próxima. E iso non o podemos asumir nin permitir. Porque non sei que queren ocultar aquí aos señores do Partido Popular, cando a parte máis importante que temos que ter claro é que os cuidados os temos que poñer no centro. Xa houbo folgas de cuidados neste país. Hoxe están en folga as traballadoras do servizo e en Narón temos unha casuística propia. Por iso tamén pedimos que se moleen os contratos. O que nós non entendemos é que, por exemplo, un servizo público como Sergas, con todas as deficiencias, problemas e todo o que estamos denunciando e esas movilizacións masivas de sair á rúa pola propia privatización do servizo e a falta de diñeiro que aporta, unha enfermeira, unha persoa médico deste país cobra o mesmo no centro de saúde das Somozas que no centro de saúde de Narón ou que no centro de saúde de Vigo. Oxe, isto non pasa. E, ademais, é que a Xunta ten infrafinanciado o servizo. Por iso decimos que dote de maneira inmediata ata os 20 euros ollo, aquí se está pagando, por exemplo, o servizo a 22 e se dice que se vai a subir hasta os 24,73. E aínda así non chega. Pero é que é a Xunta quen ten que aportar unha parte moi elevada, porque o que fai é afogar a todos os concellos un servizo público que ten que asumir o goberno deste país. Porque é necesario. E ao final abusamos do traballo que dignamente fai a xente que a maioría non chega nin ao salario mínimo. Porque se fai, e o estamos vendo tamén en Narón, por iso na exposición de motivos tamén nos referenciamos a iso, que non hai xornadas completas, que se meten horas complementarias, etcétera, etcétera. E iso está permitindo política social, que é quen ten a responsabilidade de que o servizo funcione.
E vamos agora. Hai unha navallada, por moito que agora veñan millóns, de 17 millóns de euros no orzamento do Servizo de Axuda no Fogar por parte da Xunta de Galiza. É dicir, están colapsando e infrafinanciando o servizo. Recortaron o pasado mes de xuño 12 millóns de euros, pero que en maio se suman outros 5 millóns de euros que recortan. É dicir, 17 millóns de euros menos para o servizo de axuda no fogar. E as situacións que viven as persoas dependentes están a ser moitas veces dramáticas. Vémolas nas queixas das persoas usuarias, por exemplo, no noso Concello, en Narón, pero tamén, e hai que decilo claro, na loita titánica das traballadoras do servizo no noso Concello, por exemplo. As condicións teñen que ser dignas. E para ser dignas, téñense que sentar a falar agora tamén co comité de empresa e chegar a esas conclusións. Pero que é moi importante que a Xunta de Galiza asuma un servizo público dende política social, que haxa protocolos claros a respecto do acoso, que política social, a Consellería de Política Social da Xunta de Galiza sente a patronal e millore un convenio que hoxe é o do 2012. Porque ten a responsabilidade e a obriga de facelo, porque o resto é botar balóns fora e porque ten que millorarse por convenio. Eu sempre o digo, pero que a mí non me colle na cabeza que unha persoa calquera por limpar coches nun taller por convenio gañe máis que as persoas que traballan e coidan a persoas maiores e a persoas dependentes. É increíble. E aí ven o de que nos traballos feminizados se paga menos. Aí ven a fenda salarial que tanto nega a ultradereita. Aí ven. E estamos infrafinanciando. E estamos levando ao colapso e aproveitándonos do bo facer de persoas traballadoras cun servizo que política social ten que asumir como propio e cunha xestión pública. Aínda que xa vemos que coa xestión pública de outros, falaba antes dos Sergas, como se privatiza e como se enriquecen os de sempre. Curiosamente, amigos do Partido Popular. Xa me advertían antes que o lóxico é que ti pidas previamente porque deberíades de falar ti antes, que tal? Entón, nos sucesivos... Vale, perdón, de verdad, perdón. Cometí un erro, unha moción. Sí. Gracias. Bueno, como levamos outra moción bastante parecida neste senso, non imos profundizar moito máis e neste caso decirlle que imos apoiar lóxicamente esta moción. Pero sí que queríamos poñer en riba da mesa pois o traballo da Deputación da Coruña precisamente no financiamento do SAF, do Servizo de Axuda no Fogar. Quero, por suposto, facer neste caso poñer en valor isto cando neste pleno, nun punto anterior, se trasladaba que desde a Deputación da Coruña precisamente que non viñan fondos para Narón polo color político, neste caso de Terra Galega, un partido localista que nada máis que existe en Narón. Bueno, pois mire, xa unha nota neste caso da Voz de Galicia, en febreiro deste ano, no ano 2025, se dixo claramente que en toda a comarca de Ferrolterra, é dicir, as tres comarcas, no caso de Narón reciben no 2025 un total de 2,12 millóns de euros, entrecomillado, o municipio con maior cantidade das tres comarcas. Vale, pero que a maiores ainda vai vir outro pos adicional, en total casi 3 millóns de euros. Yo digo porque se fora así o que din vostedes, se a Diputación fora malísima, que é a que lle subiu, neste caso, aos servicios sociocomunitarios maiores, pois teríamos un serio problema en Narón. Pero, afortunadamente, pois mire, dende este grupo municipal se está traballando precisamente en que en Narón non se esqueza, aí están os frutos. Moitas grazas. Vanessa. Bos días a todos e a todos. Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que non acabamos de entender que se presente esta moción cando é algo que xa foi debatido en plenos anteriores, xullo, pleno extraordinario, nin a intención que realmente trae presentada. Non é verdade o que di, señora Olaya, non é verdade e non se corresponde coa realidade do que vostede conta nesta moción.
Creemos que é unha visión parcial e simplista, deseñada simplemente para enganar os veciños de Narón. A súa proposta é un ataque político, unha rabieta recorrente, pleno tras pleno, que busca unha vez máis botarlle a culpa á Xunta de Galicia pola súa ineficiencia. Entonces, estamos fartos xa de tantas mentiras, é hora de que realmente, a ver se por fin se entende o que realmente pasa. Equivócase cando di que Galicia é cando Galicia é a comunidade que menos enviste. Non, Galicia non é a comunidade que menos enviste. A lei de dependencia exixe que o Estado español achegue o 50% do financiamento. Algo que o Goberno Central, co seu apoio e do seu partido, non fai. Señora Ledo, onde está o seu compromiso con Galicia cando o seu voto e o do seu partido permite que nos rouben o financiamento ao que temos dereito? Se o Estado cumplise con esa obriga, pues Galicia lideraría o investimento por dependente. Entonces, pregúntolles tamén, por que o País Vasco, que é a comunidade casualmente que máis inviste en dependencia, recibe ese 50% e Galicia non? Deixen de enganar a xente, asuman a súa responsabilidade. O seu partido, señora Ledo, é cómplice do colapso da financiación de Galicia. Non é o como vostede dixo na súa moción. Critican despois unha lista de espera de 2.000 persoas en Galicia en espera dunha evaluación, pero non critican aquí en Narón. A lista de espera daqui de Narón non depende dunha avaliación. Entonces, explíqueme. Depende de unha mala xestión por parte deste Concello. Son 450 familias que agardan que teñen os seus dereitos recoñecidos. Cal é o problema? Como lle dicía, o problema é que este Concello non é capaz de mobilizar os recursos para prestarlles este servicio do que teñen dereito. Entonces, a súa moción é un intento cobarde de eludir a súa responsabilidade e maquillar a un goberno local o cal ten unha política clara. E vímolo durante todo este pleno. A responsabilidade que asuman outros. A Xunta, a concesionaria, a Deputación, la culpa non é nuestra, é de outros. Despois, por outro lado, califica, agora acaba de decir, califica o modelo da Xunta como asistencial e privatizador. Esta afirmación é falsa. Señora Ledo, a Xunta non privatiza. Concede liberdade de elección. Este é un modelo pluralista, Dios non conoce, pero é un modelo pluralista centrado na persoa, ofrecendo diversas alternativas, especialmente nunha rexión como a nosa, donde a poboación está dispersa e ter opcións é vital. E citolle, servicio de axuda no fogar, bono conciliación, residencias, o apoio a cuidadores familiares, tempo libre vinculado ao servicio, a casa dos maiores. Este é un modelo centrado na persoa e busca manter que os nosos maiores pasen o maior tempo posible dentro dunha contorna familiar. Despois, se falamos do custo do servicio, decía 20 euros hora. En que estudio técnico se basea para facer esta análise? Xa sabe que son 20 euros, ningún máis, ningún menos. Porque igual, dentro de 6 meses, resulta que son 25. Pero a vostede parece que xa lle valen os 20 euros. Eu creo que
non se debe de falar por falar de cifras arbitrarias. Creo que hai que exixir, un paso sería exixir a Xunta e a FEGAN, que a FEGAN son dos seus, señora Ledo, realicen un estudio serio e valoren ben o coste do servicio e despois non teñamos sorpresas, teñamos que volver a debatir. As cousas hai que facelas ben desde o principio. Non se pode ir a salto de mata, ahora unha cousa, ahora outra. Entonces, pero de todas maneras, mentres vostede busca confrontación sempre coa Xunta de Galicia, a Xunta traballa e xa ten en marcha medidas concretas que axudan a xente, como por exemplo a reducir a burocracia e priorizar as persoas maiores de 80 anos. Entonces, por todo isto e vendo todo o que expuxo aquí ahora mismo, é que nos parece que casi unha burla á cidadanía. Se de verdade quere axudar, señora Ledo, pois asuman a responsabilidade. Ese voto que teñen no goberno central, fagan algo con el que valga para Galicia e que axude a Galicia. Moitas gracias. María. Bo día de novo. Gracias, alcaldesa. Tal como expón nesta moción o BNG, desde Terra Galega tamén lamentamos que a lista de agarda para a valoración de dependencia duplique o tempo legalmente establecido e que os galegos e galegas sexamos os cuartos no ranking de espera máis longa do Estado. Lamentamos o escaso investimento das administracións e que sexa no último eslabón o Concello quen compense o custo que os responsables non asumen e así poder garantir o servizo. Por este motivo, votaremos a favor desta moción, porque queremos maior investimento en dependencia, con orzamentos que permitan un SAF de calidade, para quen presta o servicio e para aqueles que o reciben. E vimos aquí a decir que somos os de Narón, o goberno de Narón, a quen non lle importan os maiores. Queremos que se cumpran os prazos legais na espera da valoración da dependencia e pedimos máis prazas de residencia pública de centro de día. Manifestamos, sí, o compromiso do Concello coa defensa do sistema público de atención á dependencia para o benestar da cidadanía, pero sen perder de vista que se trata dunha competencia propia do goberno autonómico e do goberno estatal. E seguiremos insistindo, como fixemos no pasado pleno, para que cada un dos responsables cumpla coas súas obrigas. Grazas. Perdón, non quería rematar, vou aproveitar brevemente para recoñecerlle ao señor Ulla o investimento da Deputación en Narón. É o xusto. Sen embargo, estábamos falando naquel momento do programa Envellecemento Activo. Gracias. Algunha outra intervención? Olalla. Bueno, xa que nos poñemos a agradecer o investimento do POS na Deputación da Coruña e eses fondos dos que fala sempre o señor Ulla dentro dunha área, por certo, do Bloque Nacionalista Galego, ainda que que queira asumir iso. Pero bueno, ben, eu de verdade entendo que se me poida personificar usted, Olalla, o sea, para nada. Porque eu o que saiba, e empecé con esa intervención, hoxe está o Servizo de Axuda no Fogar en toda Galiza en folga polas condicións denigrantes que mantén a Xunta de Galiza. Por favor, e eu vou seguir, está o Servizo de Axuda no Fogar en folga, e onte foron a Compostela, e hai recortes, pensei que iba a haber cifra de números e ni sequera o fixeron, e vou decir, aquí se presentou unha moción sobre os cartos que se iban a pedir o Estado e votámosla a favor, como levamos reivindicando no Congreso. Sabe a diferencia do País Vasco aquí? Que no País Vasco o goberno nacionalismo e defende os intereses da súa xente. Se en vez de un Congreso fosen 5, xa lle digo, porque a min o que me dá vergoña ter un presidente da Xunta de Galiza, que ten todos os meus respetos por ser o presidente do meu país, que lle dicen que lle condonan 4.000 millóns de euros de débeda, incluso indo á banca privada, e que diga que non nos fai falta. Eso sí que é unha vergoña de presidente. Pero lles vou decir máis, vámonos calmar. O BNG
No que atinxe a reclamación, hai que animar un pouco, porque me dan moita pena que haxa xente nova que debe estar aburridísima de nos, sinto, pero estamos aquí nun pleno municipal. O BNG no que atinxe a reclamación de fondos, o Estado sempre ten un posicionamento favorable, por eso votamos aquela, e por eso facemos. De feito, nos pedimos unha emenda para que se impuxeran os 20 euros hora, non é certo, porque vos nos introducistes unha sustitución no punto 1 que reclamamos eso de maneira inmediata que a Xunta invista 20 euros hora e así, pois imagínese con todo o que se aporta, aquí poñamos 40 euros, por exemplo. O que lle dixemos é que se engadira ese estudo técnico por parte da FEGAN e da Xunta, porque é verdade que hoxe pedimos porque é unha necesidade imperiosa ese 20 euros e mañán poden ser 25 ou nuns anos pode ser 30, claro que sí. Vostedes non quixeron engadilo, querían sustituir algo que para nós é unha necesidade. Mas temos que decir que desde o 2006 que se aprobou a Lei de Dependencia, teño que falar do Estado, sinto que non ven aquí, o financiamento do sistema de atención á axuda a dependencia depende o 50% do Estado e o 50% da Xunta de Galiza. En ambos os dous casos non se aplica isto. E na actualidade non é así, porque o goberno español non achega o diñeiro que corresponde. Mas teño que decilo, Quen empezou foi na época de Mariano Rajoy, sorpresa. Mariano Rajoy, M. Rajoy, pos amigos. Naquel período de goberno, 2012-2018, recortaron orzamentos e dereitos en materia de dependencia, en tanto respecto da atención das persoas dependentes ás que se lle impediu o acceso nos casos de grau 1 e 2, como as persoas condeadoras. Repito, fundamentalmente mulleres, as que se lle excluiu da cotización á Seguridade Social. Cousa que ata daquela non acontecía. Oigan, coidado, señores do Partido Popular. A débeda do Estado con Galiza é de 2.500 millóns de euros. E desde hai máis dunha década é tanto responsable o Partido Popular como o Partido Socialista. E o BNG leva desde o 2007, vayan á hemeroteca reclamando os sucesivos gobernos españois dun e doutro signo que cumpran coa lei. Que cumpran coa lei. De feito, de maneira insistente e reiterada en múltiples debates, cando queira lle paso os debates que seguro que lles gusta escoitar a Néstor Rego. Propuxemos, e tamén a nosa senadora, Carme da Silva, propuxemos reclamarlles ao Estado a recuperación de dereitos e o financiamento que corresponde e o PP votou en contra sempre mentras gobernaba Mariano Rajoy e agora darse golpes no peito no Estado. Na Xunta, nada. No Parlamento Galego, nada. Van a vir ahora os orzamentos. Vamos a facer outra vez emendas aos orzamentos e non vai haber nada. E lle digo, é que teñen que vir con datos. Nos presentamos como Bloque Nacionalista Galego unha lei de residencias en 2020 para un modelo público que garanta o dereito á vellez digna. Digo, porque nesta moción tamén se fala do modelo de residencias. Levamos en Narón o BNG recollendo sinaturas, facendo mocións e reclamando o que se supón que é un acordo unánime neste Concello para que haxa unha residencia pública de maiores no noso Concello, donde hai máis de 7.000 persoas maiores de 65 anos e a Xunta de Galiza nos dixo que non porque están facendo unha en Ferrol. Que me digan que os 7.000 persoas maiores en Narón non teñen dereito a unha residencia pública de maiores digna. Porque aquí tamén falamos do modelo de residencias, porque falamos do modelo de cuidados nesta moción. E repito, fixeron unha emenda que nos lle dixemos como engada, por favor. Claro que hai que facer estudos. A propia FEGAN está reclamando iso para saber cal é o prezo. Pero fagamos o urxente de maneira inmediata. E non digan, olaya, tal... Bueno, que a mí me da igual, fágano. Pero que aquí hai un problema global. Repito, estamos en folga. Vostedes igual non apoian esa folga de hoxe, de traballadoras. Igual non digo que non o fagan, pero bueno, está claro que están facendo o posible, están deixando hoxe de gañar o seu salario para facer unha folga, como xa fixeron o mes pasado, como están facendo, por culpa dos problemas que hai. E nós somos claros, Nós somos moi claros. Temos 3 propostas, porque o que pasou este verán, por exemplo, é para poñernos a todos os pelos de punta. E a semana, despois do que pasou en Porriño, tardou unha semana en actuar política social. Unha semana. É que eu hai cousas que, mira, olaya, pero sei que podo decir todo o Bloque Nacionalista Galego non somos capaces de entender. Cando hai leis que se poñen enriba da mesa e que a Xunta desbota
automáticamente. E é o marco único homoxéneo obrigatorio para crear protocolos contra a violencia que hai sobre as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar e que xa levamos no Parlamento no ano 2020. No ano 2020 xa levamos isto ao Parlamento. Agora poden registrar o que queiran en papel, que o papel o colle todo, aplíqueno. Pedimos un convenio colectivo, a Xunta é autoridade laboral. É autoridade laboral. Séntense e obriguen a patronal a negociar nas condicións dignas. Porque lles digo unha cousa. As condicións das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar fanse con medidas concretas que aparezan no DOGA e no BOP, no Boletín Oficial da Provincia, cando aquí tamén se chegue, que estou convencida que van chegar a un acordo e vai ser a súa victoria. Non vai ser victoria de aquí de ninguén, de ningún partido político. Non, vai ser das que están loitando. Hoxe, mañá e sempre que, ademais, coidan a nosa xente. E que nos poden coidar a noso día de mañá. Ou hoxe mesmo, se me cae unha tella na cabeza. Pero, a ver, instemos a Xunta de Galiza a que as súas políticas privatizadoras e asistencialistas non sigan. Reforzar as prazas públicas en residencias e centros de día, que tamén fala esta moción disto, e garantamos por fin o dereito a unha vellez digna. Porque se de algo sabemos os galegos e galegas é de apreciar e respetar os nosos maiores. De sempre. Apliquémolo no DOGA. Porque senón, eu sei que o papel o colle todo, estámoslo vendo tamén estes días, fagamos que se avance. Moitas grazas. Outra intervención? Vanessa. Bueno, a ver, señora Ledo, ainda que parece que lle molesta, que lle chame todo o tempo señora Ledo. A ver, por moito que berre, por moito que levante voz, o que queira, non vai ter máis razón. Hai cousas que, de feito, nosotros xa o dixemos en moitos plenos, hai cousas que pode ter razón. Non escondemos que é verdad que o servicio necesita igual maior financiamento. Pero tamén dixemos, en repetidas ocasións, que é necesario esa parte que nos ten que chegar do Goberno Central para que sea todo, se dignifique o servicio. Importante. Eu sei que todas as cousas que lle decimos, que non lle gustan, porque a vostede non lle gusta, non é que non lle gusta a Xunta, que non lle gusta é que goberne o Partido Popular. Entende? Entonces, contra iso, non podemos facer nada, porque de momento nos toca a nosotros, está o Partido Popular gobernando. Cando vostede goberne, estou completamente segura que o van a facer diferente. Mellor, non sei. Porque están gobernando no Estado, de momento, Galicia beneficiada non se ve. Entonces, eu pensei que non lle gusta, empeza a decir 50.000 cousas que é difícil xa collerlle o fío, porque a veces xa se vai polos cerros de Úbeda, pero o que sí que me parece demagoxia e pareceme mal a estas alturas, cando levamos, non sei, 2, 3 plenos co tema do servicio de axuda no fogar, con estas traballadoras pelexando. Estas traballadoras están en folga hoxe, é verdad. Están pelexando polas súas condicións de traballo, polo seu contrato. Por unha empresa que non está cumplindo. E non está cumplindo porque hai un concello detrás que está facendo a vista para outro lado. É verdade, é que é verdade. E se non queren ver, pois é así. E despois, con respecto que, entonces, a ver, nosotros estamos a favor destas traballadoras, estamos pelexando con elas man a man para mellorar todo o servicio e as condiciones dela. Con respecto a que decía a señora Lorenzo, que a Xunta que tardaba un ano en valorar o servicio, o sea, valorar as valoracións de dependencia, que tardaba un ano. Dicíame, señora Lorenzo, que tardaba máis dun ano, non? Bueno,
Non sei se se enterou, pero hai unha modificación. Agora xa son... Vale, ben. Vale. Entonces, piden, con isto piden... No, vale. Con isto piden que a Xunta reduza e respete esos prazos. Nosotros tamén desde aquí pedimos que se respeten as 450 familias que están en espera en Narón. Están en espera non porque non estén avaliadas, porque xa teñen os seus dereitos. Así que, nada máis, moitas gracias. Minuto. Bueno, primeiro, e vai ser a última vez que o diga, desde o Bloque Nacionalista Galego imos en contra de calquer paternalismo, estamos fartas que cando se faga unha intervención que temos todo o dereito a sentila, se diga que nos alteramos ou que verdamos ou tantas cousas que se supón desa histeria femenina que falaba Freud que eu pensaba que tiñamos desbotados e dame pena, verdade, que o faga unha compañeira, pero non pasa nada porque estamos acostumbrados a escoitar iso e a veces por moi baixo chamarnos absolutamente de todo as do Bloque Nacionalista Galego, pero estamos aquí defendendo o que creemos xusto aquí e sintolle decir, Narón non é unha illa, se lle vai ben a Narón iralle ben a Galiza, se lle vai ben a Galiza iralle ben a Narón e aquí unha serie de consecuencias e falaremos tamén do servizo de axuda no fogar, por suposto, en Narón como levamos pelexando, xa lles digo, escoiten o comité de empresa, perfecto, pero non diga que unha folga en todo o país ou que irá personificar a un, porque iso sí que é demagoxia. Sinto moito, pensa o ladrón que todos son das súas condicións. E voulle decir unha cousa, xa que nos está avalando a falta de respeto de persoas que cando defendemos a causa palestina nos ten chamado terroristas, ben, eu pediría a calma, pero bueno, non pasa nada. Sabemos a ultradereita ás veces non lle gusta ter que escoitar, entonces, se queren falar e cortarnos, que o fagan. Mas se lle digo, Narón, sinto moito, xa nas galegas xa lles deu unha patada. Xa nas galegas decidiron que vostedes non tiñan maioría absoluta. Esta comarca se decidiu que non tivera maioría absoluta. Cidades tan pequenas como Vigo decidiron que o partido que máis votado é o Bloque Nacionalista Galego e sí, estamos traballando para votalos da Xunta porque temos un programa pensado para as persoas, pero que non é cuestión disto. Seguiremoslo defendendo. Eu levo no Bloque Nacionalista Galego dentro dos 16 anos porque considero que a mellor ferramenta política que temos como pobo é unha vocación. Un día estou aquí, mañá vou estar en outro sitio. Eu non me debo solo a isto. Sempre defendería e apoiarei a Narón en noticio asociativo e onde faga falta e tamén lles digo, escoiten e muden, que vostedes poden facelo se teñen algunha influencia. En Saquetano, por favor, estádelo vendo co servizo, vémolos os que estamos nos concellos, o que está acontecendo nos concellos cos servizos de axuda no fogar, cada un coa súa idiosincrasia, pero todos con moitísimos problemas, que política social, que é quen ten as competencias, regule para que isto se modifique. O demais sí que é demagoxia. Pasamos a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? O resto. Pasamos a seguinte, que é moción do Grupo Municipal do PSD e PSOE reclamando un SAP digno en Narón. Visto o texto da moción na que se propón. Primeiro, o Pleno do Concello de Narón manifesta a súa preocupación pola situación da precariedade denunciada do Servicio de Axuda no Fogar e reafirma o seu compromiso co servicio público de calidade que garanta a dignidade tanto das persoas usuarias como das profesionais que o prestan. Segundo, instar ao Goberno Municipal a que de maneira inmediata se incoe un expediente informativo para investigar as posibles irregularidades e incumprimentos do contrato do SAF. Dito expediente deberá ter como objetivo esclarecer a. O grado de cumprimento das obrigas contractuais por parte da empresa adxudicataria, Eulen Servicios Sociosanitarios, en base ao prego de prescripcións técnicas e o prego de cláusulas administrativas particulares. B. A veracidade das denuncias presentadas por persoas usuarias e ou as súas familias sobre a calidade e cobertura do servicio, listaxes de espera, horas asignadas, etc. C. O cumprimento da normativa laboral vixente e do convenio colectivo de axuda no fogar de Galicia en relación coas condicións sociolaborais do cadro de persoal adscrito ao servicio. Terceiro, instar ao Goberno Municipal a que requira a empresa concesionaria
o inmediato cumprimento do convenio colectivo da axuda no fogar de Galicia en materia de retribución de quilometraxe e se exixa o abono dos atrasos correspondentes a todas as persoas traballadoras afectadas. Cuarto, que as conclusións de dito expediente informativo se sean presentadas aos grupos da Corporación Municipal debatidas no pleno no plazo máximo dun mes dende a aprobación desta moción. Quinto, que a vista os resultados do expediente, o Goberno Municipal tome as medidas pertinentes en aplicación da normativa vixente. Si se constatan incumprimentos, que exixa a empresa a súa inmediata rectificación. E no seu caso, se aplica o réxime sancionador previsto na Lei de Contratos do Sector Público e nos pregos do contrato sen descartar ninguna acción, incluída a posible resolución do contrato por incumprimento culpable do contratista. Sexto, comprometerse a que na vindeira licitación do servizo se reforce as cláusulas sociais e laborais nos pregos, primando a calidade asistencial e a estabilidade laboral por riba das ofertas puramente económicas, co fin de garantir un servicio de axuda no fogar digno e sensible para o futuro de Narón. Aparece incorporada na moción a proposta de emenda do Partido Popular, que son fundamentalmente unha serie de alegacións. Visto o dictamen favorable por maioría, votos a favor de Partido Popular, PNG, PSDG, PSOE, abstencións de Terra Galega na Comisión de Desenvolvemento e Actividade Social se propón aprobar este dictamen. ¿Alguna intervención? Jorge. Gracias. Bueno, non me vou estender moito, xa que temos un debate, bueno, pues un pouco acalorado respecto ao financiamento. O que sí, neste caso, pues manifestar que xa se trouxe en outras ocasións, que o compromiso neste caso do noso grupo, neste caso socialista de Narón, é votar en aquelas cousas que sean a favor, neste caso, de que vayan a favor da veciñanza de Narón. Votamos neste caso a favor da moción do BNG instando a Xunta e tamén no seu día votamos a favor precisamente da moción do Partido Popular instando o Goberno. Entendemos que isto é un servizo básico, pero me gustaría empezar pois por traer un apuntamento do anterior voceiro de Terra Galega en que ese estudio de costes foi en perxuízo das persoas traballadoras. Bueno, pois mire, agora xa entendo por que non se publicou na noticia que se perdera esa votación. Vostedes estaban desvelando por os intereses das persoas traballadoras do SAF. Bueno, é digno polo menos de coñecer, a redundancia, pero bueno, para ser un pouco pedagóxico. No anterior punto, estamos falando de financiamento. É moi importante o financiamento deste servizo. Por qué? Porque son as dúas patas, neste caso do servizo, tanto o carto como a xestión dese contrato. É innegable que a día de hoxe, non só no Concello de Narón, senón en todos os concellos, xa me aventuro de decir de toda España, pois que existe ese problema de financiamento. Pero o veciño e a veciña que ten recoñecida xa, digamos, ese grado de dependencia, non vai á delegación do Goberno, nin á delegación da Diputación da Coruña, nin vai a ningún outro sitio que non sexa o Concello de Narón para que se preste ese servizo. Por lo tanto, agora estamos falando da nosa responsabilidade, é dicir, do que acontece en Narón. E aquí en Narón acontecen dúas cousas. A primeira, temos unhas persoas traballadoras que veñen reiteradamente denunciando unha situación que están vivindo bastante insostible, con situacións de acoso, incumprimentos da normativa laboral, que se están poñendo enriba da mesa. E donde o equipo de goberno parece, digo entrecomillado, parece que se empeza a decatar. E digo que parece, por qué? Porque retirou nun primeiro momento precisamente ese contrato, sabendo pois que non estaba cumprindo a normativa. Curiosamente, retirouno en base a alegacións da empresa concesionaria, sin atender neste caso as discusións ou as reivindicacións das persoas traballadoras. En un segundo momento, pois, veo-se obrigado a retirar por a maioría deste pleno. Mire, é moi importante que as persoas que prestan este servizo pois que estean nas mellores condicións. É moi importante, eu creo que é notorio, o sea, calquera dos 21 concellos que estamos aquí, incluso de vostedes, señora Ferreira, entende que cando unha persoa, neste caso, se siente valorada, ben retribuída, ten unhas condicións dignas, presta moitísimo mellor o seu traballo. E o traballo que está facendo é con persoas, non é con cousas. Ben, pois a día de hoxe non acontece. A precariedade laboral se traduce, pois precisamente, no quilometraxe que non se está abonando correctamente a convenio, e aquí quero facer un inciso, porque sempre se está falando, neste caso, de que o convenio aparece a 0,18. Eso non é así. O convenio ten moitos máis artigos, e precisamente non todos os artigos fai referencia aos incrementos económicos en relación ao IPC de todos os anos. Eu digo para que se teña en conta a hora de licitar. E sobre todo, incluso a hora de exixirlle a empresa concesionaria, a vixente, pois que non estaba, neste caso, abonando correctamente. E despois, quero lle poñer un exemplo.
quero poñer un exemplo. Mire, é un exemplo verídico cun nome ficticio. Mire, voulle poñer un exemplo dunha traballadora do Río do Pozo, veciña do noso concello de Narón, María, que ten unha mai que, bueno, pois nunca traballou. E ahora mesmo, pois nas condicións económicas que ten unha pensión non contributiva. Vamos poñer que esa traballadora está pois, gañando, grazas aos incrementos, neste caso, que houve pois, de distintos convenios ou de ingreso de salario mínimo interprofesional, pois poñer que está cobrando 1.500 euros. E poña que esa mai está cobrando 400 euros. Poñamos unha realidade evidente. Aquí non hai residencias públicas, se está facendo ahora unha en Ferrol. Non hai políticas, neste caso, de concello de vivendas tuteladas. Vamos a poñer que esa persoa necesita ir a traballar todos os días. E poñamos todavía que esa señora pois, que ten un grado de dependencia 2. Esa persoa é unha das 450 persoas que está en lista de espera. Esa persoa, señora Ferreiro, lle fala a vostede. Non lle fala, neste caso, nin a Pedro Sánchez, nin a señor Rueda. Non, lle fala a vostede. E lle fala a vostede e lle pide unha solución. E a solución é moi sinxela. Ten que traer un estudio de costes, e non quero ser demagóxico, realista. Polo menos que vaya na media dos concellos que nos rodean. Xa que doblamos precisamente en impostos no de circulación, eu non digo que queramos ser como Neda, o Gallá. O Gallá fósemos como Neda neste sentido. O Gallá fósemos como Neda. Sí, vense que señor. Sí, lle podo enseñar o papel. O Gallá fósemos como Neda que presta servizos a 220 usuarios. Un concello de 5.000 habitantes, cun orzamento de 5 millóns de euros. Sin embargo, o noso concello con 40.000 habitantes e un orzamento de máis de 40 millóns de euros, máis o poso adicional, máis todos os cartos que nos veñen, só damos servizo a 199 e temos 450 lista de espera. Eu non lle estou pedindo que cumpla o 100%. Eu non lle pido iso. Pero o que lle pido, señora Ferreiro, é que faga o posible para que esas situacións como a que lle describín se lle dé unha solución do Concello. E a solución pasa por xestión. Xestión. Vostede ten uns recursos económicos. Vostede redacta un orzamento. Vostede, en isto, yo quero decir, además, yo digo de verdade, non vayan por aí coa bandeira do progresismo. Vostedes non son de esquerdas. Non son, señora Ferreiro. Podráse rir. Podráse rir. O seu estatutos fala de centristas galleguistas, o sea, ciudadanos. Pero por sus hechos les conoceremos. Vostede fala polos orzamentos. E falando polos orzamentos, falando nos orzamentos, moito lle gustou ao señor Voceiro que lle acaba de decir, falando dos orzamentos, é onde vostede fala, é destinando, neste caso, cartos, orzamento, ás partidas, a outras partidas, en vez da esta, como tendo que ser prioritaria, como fan outros concellos que ao mellor sacrifican, pois ao mellor outro tipo de festexos, pois é onde está a diferencia. Por eso, esta moción trata diso, trata de persoas, e trata do Concello de Narón. E agora é moi bonito votar na anterior, a culpa é da Xunta, a culpa da Diputación, a culpa do Goberno. Agora lles digo, móllense nesta moción. Móllense, porque esta nos afecta a nós. Claro, móllense. Olaya. Afectannos as dúas, por suposto, porque unha cousa ten que ver coa outra e, por suposto, bueno, aquí se ten debatido moito e eu creo que iso é importante, que é un punto de inflexión, que estemos falando en tantos plenos sobre servizo de axuda no fogar, que estemos a pedir reunións, que o comité de empresa e as traballadoras estean a reclamar as melloras no servizo e que esteamos aquí hoxe falando máis unha vez, creo que a demostración de que nos importa e que isto non vai polo camiño axeitado. Por iso vamos a votar a favor tamén desta moción. Sí que o queremos deixar claro que o primeiro que tendemos aquí é que haberá que reunirse con carácter de urxente as persoas que agora están gobernando co comité de empresa porque son as que realmente coñecen a situación do servizo, os demais podemos escoitar, apoiar, incidir, pero eu teño claro que cando se consiga o que elas están reclamando e que pasa por cousas que xa aparecen agora no estudo de custes como 0,26 euros quilómetro, pois que as persoas todas estén contratadas con xornadas laborais completas, tamén, xa o deixamos caer aquí, creemos que como BNG a xornada laboral completa ten que ser non máis nunca de 39 horas, son cousas que hai que atender e que mellorar o servizo e que para eso estamos todos e todas. Iso sí, quen o van conseguir son as traballadoras. Son as que están facendo a forza para conseguir que este servizo sexa digno. E o día que consigan esas melloras ou que teñan as condicións dignas non vai depender de ninguén dos que estamos hoxe aquí falando, sino da súa loita.
E por iso eu quero, de verdade, darlle as grazas e como grupo municipal así o facemos porque o que están defendendo son os dereitos laborais de todos e todas. E temos que ter en conta que se hai un servizo do que falamos tanto e do que nos parece tan importante, o que non poden as empresas é dicir que o seu interese é ter o máximo beneficio posible. Porque isto nunha reunión que houbo coa empresa, co comité, cunha parte do comité de empresa, coas persoas que estábamos ali concelleiras, eu fixen a pregunta, vostedes o que buscan beneficio? E dixo, sí, o máximo. Eso, cando se fala de atención de persoas e cando falamos dun servizo público non debe de ser. Por iso, haberá que levantarlle ese expediente, haberá que tratar a esta empresa, Eulen, que ten moito a ver a irmá de Feijóo nisto, que é bastante propietaria, pero bueno, que a empresa vexa que non todo vale. Entonces, por suposto, imos apoiar esta moción. Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, primeiro queremos agradecer ao Partido Socialista que admitira a nosa emenda. Creo que é unha forma de reforzar esta moción, engadindo cláusulas que consideramos imprescindibles realmente para falar do SAF Dino e Narón. Despois de debatir de determinadas cuestións, as conclusións que se chegou, por iso nos presentamos por rexistro e axuntamos esta moción. En primeiro lugar, propoñer a creación de xestión dunha bolsa de traballo específica para permitir cubrir baixas e necesidades do servicio con transparencia, igualdade de oportunidades e garantindo que se manteñan as estándares de calidade no cuidado. En segundo lugar, reclamamos unha cláusula de protección e seguridade laboral que blinde ao persoal fronte a situacións de acoso, presións indebidas ou vulneracións dos seus dereitos. As traballadoras e os traballadores do SAF teñen que sentir que o Concello está da súa parte e que non se lles deixe a súa sorte. En terceiro lugar, é urxente contar con un protocolo claro de regulación dos contratos de ampliación de xornada laboral que evite a discriminacionalidade e que permita ás profesionais acceder a unha estabilidade real e non seguir nunha incerteza continua. E, por último, queremos sublinhar a necesidade de aprobar un reglamento do plus de locomoción para que o persoal auxiliar do SAF de dependencia que garantindo que o mesmo teña carácter indemnizatorio e non salarial. Creo que é fundamental. Está regulado, ademais, por un decreto no artículo 17.1.d, e, polo tanto, estas cláusulas non son unhas simples propostas, son compromisos mínimos que, se de verdade queremos falar dun servicio digno en Narón, creo que é necesario na próxima, como usted ben dixo, señora alcaldesa, que enviáramos propostas para os pregos, creo que este grupo xa se enviou e, polo tanto, esperemos e desexamos que sean recollidas para ter un servicio digno en Narón e que haxa unha defensa clara tanto das traballadoras como dos usuarios. E creo que a xestión é importantísima e, de verdade, que unha vez por todas vostedes teñen que poñerse maus á obra e que non siga ocurrindo o que está ocurrindo estas fechas da hora. Temos 450 familias en lista de espera, creo que é unha lista moi larga e, polo tanto, hai que buscar solucións e alternativas para que esa lista se poida rebaixar. Nada máis e moitas gracias. Nós votaremos a favor desta moción. Ben, vimos a manifestar no punto anterior o acordo sobre a necesidade de investimento para esa precarización na dependencia e por tanto, tamén no SAF e outros servicios de dependencia. Aportaba o señor Ulla que a outra pata é a xestión e ten razón, pero efectivamente o Concello de Narón non é alleo á situación que están a vivir o resto de concellos, tanto de xestión directa como xestionado por empresas respecto ao servicio do SAF. Un servicio que ten dificultades para captar persoal. Podíamos ver nestes días novas nas que en distintas publicacións sobre as dificultades dos concellos veciños e non tan próximos para poder dar resposta á demanda dos veciños destes concellos. É un servicio que presta tarefas de cuidados con cargas físicas. Isto, xunto coa sobrecarga que pode supoñer a propia falta de persoal, tradúcese a veces nunha alta incidencia de baixas,
co cal dar resposta á demanda se complica e xenera lista de espera que é innegable que a hai. Estamos hoxe na cuarta xornada de folga do colectivo de persoal do SAF e residencias. Os días 10, 11, 24 e 25, este colectivo para decir que reclaman un convenio digno, sen actualizar dende o ano 10. 15 anos despois, a realidade destas traballadoras clama por un novo convenio. Non esquezamos tampouco a xornada de folga previa do mes pasado polo asasinato de Teresa no Porriño. Respecto a isto, tamén hai que decir que a resolución dos servicios mínimos, a Xunta non foi quen de ofrecer unha resolución para o SAF, sí que ofrece para residencias e centros de día, pero non atención a servicio de axuda no fogar. Dito isto, estamos hoxe nun pleno do Concello de Narón. Somos o equipo de goberno de Narón, deste Concello, e estamos traballando intensamente para mellorar as condicións do contrato, tratando de que o proceso avance, atendendo suxestións e vendo posibilidades e viabilidades das mesmas, co asesoramento técnico municipal. Temos pendente, xa tuvemos varias reunións e temos pendente convocar unha nova co comité e grupos respecto disto, coa esperanza de que cheguemos a lograr unha licitación en condicións dignas para empregadas e usuarios. Creo que hai unha comunicación estreita